Ben, bos días a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 26 de julio de 2017 cos seguintes puntos na orden do día. Primeiro punto. Primeiro, aprobación se procede da ata da sesión ordinaria celebrada o día 27 de xuño de 2017. Non sei se hai algún tema, se non hai unanimidade. Segundo punto. Segundo, proposta de modificación no orzamento da Deputación 2017 vía suplemento de crédito. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas, señores diputados, señoras diputadas, medios de comunicación e público asistente. A proposta do Goberno da modificación do orzamento da Diputación vía suplemento de crédito que hoxe presentamos ao Pleno para a súa aprobación consiste en incrementar o orzamento da Diputación para este exercicio incorporando ao mesmo máis de 5,2 millóns de euros procedentes do remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Esta distribución deste novo investimento vai a ser a seguinte: 500.000 euros son para a necesaria prestación na provincia de un servicio integral de custodia de animais abandonados. Como saben, esta é unha competencia municipal. De acordo coas asociacións de protección animal da provincia, coas que dende este Goberno provincial mantivemos encontros, desta partida de 500.000 euros destinaremos 85.000 á dotación de unhas instalacións de garda e custodia de animais no Concello do Valadouro que van a prestar o servicio aos municipios da zona norte da provincia e farémolo en colaboración coa Asociación Protectora de Valadouro Alfoz. Destinamos outros 100.000 euros á dotación destas instalacións de garda e custodia de animais, neste caso no Concello de Sarria, para prestar este servicio aos municipios da zona sur da provincia. E desta volta imos a facelo en colaboración coa Asociación Güellas, que é a encargada desta prestación, e tamén co propio Concello, xa que vai a ser o que poña a disposición da Diputación os terreos necesarios para esta instalación. E, finalmente, destinamos 315.000 euros á mellora das instalacións da protectora de animais e plantas de Lugo para que presten este servicio aos concellos da zona centro da provincia. Son, como decía, 500.000 euros en total para a posta en marcha na provincia deste servicio integral de custodia de animais abandonados, un servicio fundamental para os concellos da provincia, xa que, como decía, é unha competencia municipal e que nos preocupa os alcaldes e alcaldesas pola falta de medios para poder prestar este servicio. Este investimento, sin duda, vai a contribuir a mellorar os medios dos que dispoñemos os concellos, favorecendo así o cuidado de animais sen fogar, perdidos ou abandonados. Destinamos tamén 1 millón de euros para os centros da terceira idade de Portomarín e Folgoso do Caurel, tras varias reunións de traballo sobre a construción destas dotacións sociais, en acordo cos concellos, será a propia Diputación e non Suplusa a entidade responsable da execución destas residencias seguindo o modelo que xa se estableceu de cooperación interadministrativa co Concello de Becerreá. Polo tanto, anúlase a transferencia prevista a Suplusa e incorporanse estes fondos ao orzamento da institución para o 2017. Son 500.000 euros este ano para a residencia e centro de día do Folgoso do Caurel e outros 500.000 para os apartamentos tutelados de Portomarín. En ambos os dous casos asinaránse convenios de colaboración mediante os cales os concellos cederán á Diputación os terreos, ademais de facer unha achega económica, mentras o organismo provincial se encargará da execución das obras a maiores de asumir o financiamento das mesmas, así como o equipamento. Actualmente, trabállase na redacción do proxecto da residencia e centro de día do Folgoso do Caurel, logo de estudiar o actual estado da antiga escola, que se tiña previsto reformar, e acordouse o seu derribamento, tendo en conta o actual estado no que se atopaba o inmueble. Vais a construir, por tanto, unha nova estrutura permitindo
ademais, ampliar a capacidade do centro de maiores. Tamén se traballa na redacción do proxecto dos apartamentos tutelados de Portomarín, tras acordar o cambio da súa situación, é dicir, os terreos que o Concello cederá á Diputación para construir nos mesmos estas instalacións. Destinamos casi 1 millón de euros tamén para a mellora da estrada LUP 1901, que une a Fonsagrada con Navia de Suarna. Trátase da única estrada que une estes concellos e, ademais, vertebra a comarca da montaña, pois conecta con outras importantes vías como son as autonómicas de Becerrea a Navia de Suarna ou de Lugo a Fonsagrada. Con este importante investimento, o que vamos facer é incrementar o ancho da calzada ata cadar os 6 metros, ademais de mellorar o firme con aglomerado en quente e incrementar a señalización nun treito de 3,6 kilómetros. E, finalmente, destinamos máis de 2,7 millóns de euros para incrementar a cooperación cos concellos da provincia de Lugo, logo de investir nun só no ano, é dicir, desde xullo do 2016 e ata hoxe, coa execución do orzamento do 2016 e o previsto no 2017, un total de 60 millóns de euros no conxunto dos 67 municipios que integran a nosa provincia. Como saben, este Goberno cree na imprescindible unión entre concellos e Diputación e é sensible na colaboración cos concellos desta provincia. A Diputación Provincial, como Administración Pública de carácter territorial, debe poñer a súa primeira e máis importante atención para que ese nivel municipal, que é o conxunto da veciñanza, se poida sentir ben atendido no tocante a infraestructuras e a servicios básicos que son de competencia local, porque esa é a nosa principal e primeira responsabilidade. En resumo, a proposta de modificación de crédito que presentamos hoxe para a súa aprobación consiste en incrementar o orzamento da Diputación nese total de 5,2 millóns de euros. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bo día a todas e todos. Trae o Goberno xa a sesión plenaria unha modificación presupuestaria financiada con remanentes de tesorería de casi 5,3 millóns de euros. Resulta bastante evidente toda a maniobra que estaba preparada, toda vez que si valoramos a data tardía da aprobación dos orzamentos, si valoramos as cantidades económicas que se expuxeron encima da mesa cando se negociou o plan único, en donde o presidente sempre decía que era imposible incrementar esa dotación porque non había, deixando moi claro que non era unha cuestión de falta de voluntade, senón que era de falta de recursos, pois hoxe vese claramente que pouco máis de mes e medio aparecen 5,3 millóns de euros en remanentes de tesorería, o cual, novamente, evidencia unha media verdade. Vaya por diante que este grupo, no momento en que no ano 16, dada a situación política que tiña esta institución, tiña que asumir a responsabilidade que os cidadáns nos estaban demandando e intentar ser o máis constructivos posibles e ir buscando os puntos de encontro para que esta institución tivera recursos e poidera resolver os problemas da xente. Por iso, novamente, lle adianto que a nosa postura neste punto vai ser con esa mesma actitud constructiva. Pero sí que é certo que hai varias reflexións que nos gustaría facer públicas e compartir nesta sesión plenaria. En primer lugar, e se vamos analizando cada un dos puntos, ben é certo que eu agardaba que a explicación máis detallada e minuciosa fora do reparto dos 2,7 millóns de euros de transferencias a concellos, toda vez que dos proxectos anteriores eran sobradamente conocidos non só por este grupo, sino por toda a provincia. Pero aí sí que máis ou menos quedamos como estábamos. E agardaremos o reparto, evidentemente, con moito coidado e sendo vixiantes da forma, por suposto, de repartilo. Non podíamos opoñernos á construción de canceiras en Lugo, Sarria e Valadouro, toda vez que tampouco está de máis recordar que foi este grupo quen, o 28 de xuño do 2016, trouxo a sesión plenaria demandando a esta institución, vía moción, a colaboración da Deputación na recollida
e tutela dos animais abandonados. Daquela, esa iniciativa defendeuna por parte do Goberno a deputada de Medio Ambiente. Podemos entrar a analizar a ubicación, pero certamente, dado que necesito tempo para matizar outros aspectos, entendemos que se cumple unha petición que fixo este grupo e pedimos que sexa ca maior celeridade e, por suposto, cumplindo o compromiso acadado. Mais sorpresa nos produce a incluir nesta modificación orzamentaria a cantidade económica para os centros de Portomarín e Caurel. Novamente, trátase de dous proxectos que puxo en marcha e que liderou este grupo, co cual tampouco podíamos estar en contra. Tampouco está de máis recordar esa moción do 29 de novembro do 2016, en donde instábamos a construción e xestión de 3 residencias, unha no Concello de Becerreá, outra no Concello de Portomarín e outra no Concello de Caurel. Por motivos que todo o mundo coñece, sabe que Becerreá xa ten o contrato asinado, non sei se están iniciadas as obras, pero en todo caso supoño que agora iso estará perfectamente asumido por parte do Goberno. En relación aos outros dous centros, que este grupo tampouco foi invención do Grupo Provincial do Partido Popular, simplemente nos subrogamos, porque entendemos que, ademais, as administracións teñen que actuar cunha mínima coherencia e responsabilidade e tendo confianza, por suposto, nos técnicos que informan, moitas veces, cando lles interesa, suele ser o argumento que empregan de arma arroxadiza, da encomenda de construción e xestión que se fixo no ano 2010 á Sociedade Provincial Lucense Suplusa. Agora, ademais, entendendo que en Suplusa tivo a súa correspondente aprobación, ben é verdad que naquel momento non o apoio do Goberno, pero sí con un apoio de algunha das persoas que agora está no Goberno, dábamos por válida ese modelo de xestión, insisto, e creo que isto é moi importante, que nós non puxéramos en marcha. Agora, condenando un pouco a imprecisión e a inseguridade de todos estes proxectos, todo este diñeiro público, pretenden, incluso cheguei a escoitar, anular a encomenda de xestión e que se estaba intentando dar unha forma xurídica a un expediente. Este probablemente seña un dos primeiros pasos, non? A idea, o Goberno cabalga en descapitalizar, vaciar de contido, de responsabilidades a Sociedade Provincial Lucense. E non tampouco porque o fixera mal, porque se no ano 2010 lle deron a responsabilidade de construir e xestionar tantos centros, se no ano 2015 esa mesma entidade lle depositaron a responsabilidade de seleccionar o personal que iba a atender os nosos maiores, por un lado, ca sensibilidade que iso supón, os nosos maiores nunha provincia onde a población maior é tan importante, pero, por outro lado, a sensibilidade de estar xugando con persoas que aspiraban a un posto de traballo en donde moitos, ademais, informaban de que iba a ser unha plaza fixa, con estabilidade e con seguridade, pois agora este probablemente seña o primer paso e, incumplindo o acordo do que citei do 29 de novembro do 2016, anulan a encomenda de xestión a Suplusa. Vaya por diante que a este grupo é indiferente que a xestión seña por parte da Deputación Provincial ou a construción e xestión seña por parte de Suplusa. Non? Entendemos que ambas administracións son perfectamente solventes, que o que nos interesa é que esas residencias que están rematadas, Castro Verde, por Fonsagrada, se abran canto antes, que as persoas maiores que necesiten unha plaza, especialmente se son deses concellos, poidan acudir a elas e que esas persoas que superaron unhas pruebas de selección empecen a traballar. Ese é o noso obxectivo. A partir de aí, a decisión vamos a respetala, tómese a que se tome. Pero si é certo que nos parece un pouco sospeitoso que precisamente agora, cando incluso o propio presidente reconoceu que tiña que ser desaloxado da presidencia porque a xestión era ineficaz, incompetente, perdonade má expresión, pero basicamente o término da votación que el apoiou iba redactado con conceptos moi similares, se non foi capaz, cando había ese compromiso dentro do ano 16, de xestionalo en Suplusa, e así o reconoceu e evidenciou, agora pretende xestionalo a través da Deputación.
Compre decir, sí que debemos de dicilo, ademais aquí, gustaríanos que quedara constancia en acta, é que este grupo non vai a permitir que se xogue cas institucións en base a discrepancias internas. Se agora, por algunha razón, pensan que a persoa que poida presidir Suplusa, toda vez que o presidente se reconoceu que non debía seguir, é unha persoa que non merece a súa confianza, seña Bloque Nacionalista Galego, seña Partido Popular ou seña outro membro do Goberno, non debemos dicilo alto e claro, se é o caso de que o Goberno ten esa decisión tomada, e, por suposto, por respeto a eses maiores que están esperando dunha praza nesas residencias que tanto levan vendido desde o ano 2010, e por respeto a eses traballadores que superaron un proceso selectivo, deben actuar con absoluto rigor, con absoluta responsabilidade e deixando á parte as discrepancias internas e priorizando os intereses da xente. Se non é así, este grupo indudablemente xa tuvo que defender os acordos nos tribunais con éxito hasta a data e non descarta todo tipo de iniciativas, dende movilizacións ata asistir a tribunais para que a xente que ten unha expectativa razonable de traballar en Suplusa porque pasou un proceso selectivo, para chegar a unha praza porque así se lle prometeu por parte de todos os gobernos, pois cumplan as súas expectativas. Creo que temos que actuar con responsabilidade e non debemos de xugar nin cas institucións nin con diñeiro público. 6 minutos do vocero do BNG. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Antes de nada, pois, insistir ou repetir unha reflexión que facemos moitas veces dende o BNG sobre cal é o papel ou cal debe ser o papel que cada un ten asignado nun momento dado nunha legislatura, non? Cal é o papel do goberno ou cal é o papel da oposición. Nós consideramos que neste caso o papel da oposición non é gobernar, é facer propostas e logo, é moi importante, fiscalizar as accións do goberno correspondente. Pois nesta liña, aquí, incluso para poder fiscalizar esas accións de goberno, entendemos que o goberno ten que ter cartos, por así dicirlo. E nesa liña constructiva vamos a intentar facilitar que esta modificación de orzamentos que se propón pois vai para diante. O que non quere dicir que nesa labor da oposición haxa cousas nas que podemos coincidir neste caso co Partido Popular, noutras non, que tamén que iremos matizar ou, cando menos, deixar patente neste pleno antes de que se proceda á votación. En canto ás canceiras comarcais, desde logo é un servizo que é totalmente necesario, en todo caso chama a atención, non parece moi, non sei se a palabra é normal, pero bueno, non moi positivo, non? Que sempre esteamos falando de axudas a entidades privadas, por moi organizacións sin ánimo de lucro que sexan, pero que non haxa ningunha administración pública, ningunha organización pública que leva a cabo este tipo de traballo. Non se comenta, non se di nada na proposta que se trae a este pleno, supoño que non é o momento tampouco, logo veremos cando se execute, que foron os criterios para repartir estes cartos nas distintas canceiras que hai, nas tres, ou porque non se incluyen todas. Eu tiña entendido que en Xermade, por exemplo, había unha que tamén tiña solicitado axuda a esta institución para fazer este tipo de traballo. Bueno, supoño que despois, cando isto se execute, virá a segunda parte, que eu dicía ao principio, de fiscalización e crítica, se é necesario, da xestión que se faga deste investimento, que sí creo que estamos de acordo, porque dicía tamén a portavoz do Partido Popular, que é un investimento que é necesario, totalmente necesario facer na provincia. En canto a estradas, a estrada concretamente na que se mete este millón de euros, por suposto, parecenos positivo, moi necesario, xa dixemos cando trouxemos a proposta ao pleno de arreglar esa estrada que vai con moitísimo retraso, eu creo que é a peor estrada que hai na provincia, por menos nas que eu levo pasado por elas, se non é peor, pois pouco lle falta, moito peor eu creo que non existe, co cal é totalmente necesaria e urxente atendela, co cal non podemos dicir nada e parecenos positivo, simplemente empezar canto antes. En canto ás residencias, nós aquí entendemos que se está traspasando de Suplusa para a Diputación única e exclusivamente o que é a construción.
entendo eu. Nós entendemos tamén que posiblemente non os teña explicado suficientemente cales son as razóns que levan o Goberno a tomar esa decisión. Podemos asumir que queren ter un control máis directo desde a Xunta do Goberno do que é o proceso de construción e non someterse á inestabilidade política a que están sometidos no que é na sociedade urbanística suplusa. Non? Pero, bueno, en principio, entendemos que estamos falando somente do que é a construción, porque o tema da xestión parécenos que non poderíamos solventalo con un punto que ven no medio de outro máis xenérico e sin un debate máis profundo e saber ben o que estamos facendo. Nós, dende logo, neste aspecto, seguiramos para diante isto pensando exclusivamente neso, non? Que estamos falando de que a Diputación vai levar adiante a construción das residencias exclusivamente e logo habrá que debater tanto no que no pleno ou onde sexa na Diputación como na propia sociedade urbanística cal vai ser o modelo de xestión que se vai facer destas e das outras residencias porque insisto que é un tema moi complexo un tema moi importante que lle afecta a moitísimas persoas e que ten certa urxencia tamén e que hai que deixar moi claro incluso os aspectos legais que tamén dos que tenemos que falar largo e tendido por os comentarios que se verteron por os técnicos incluso en algunha destas reunións a ver como vamos a facer para incluso evitar o que dicía a señora Cándia que alguén se lle ocurrido ao xulgado se volva a retrasar pois, todo este proceso unha vez máis. Non? En todo caso, pois, creo que hai que deixarlle un marxen de maniobra, non? Un marxen de confianza ao Goberno que xestione a construción destas dúas residencias e aí decía a señora Cándia con razón, o importante é que se fagan rápido e que se fagan ben e non ten tanta importancia en que non leva a cabo. Non? En todo caso, que sellan desde o propio Goberno que valore esa importancia de tomar as decisións correspondentes. En canto da transferencia aos concellos, vamos a ver, incluso nós, dende o grupo do BNG, pensábamos que isto xa estaba feito. De feito, se lembra o debate que tivemos na promoción dos orzamentos, en aquel momento, eu mesmo fixen a intervención sendo crítico ca parte esta, pero ainda así dicindo que era tan importante o paso que se daba cos 20 millóns por plan único que asumíamos que quedara, según o noso punto de vista, unha cantidade económica demasiado alta para a libre disposición do Goberno. Pero asumíamos naquele momento e naquele momento aceptamos os orzamentos con esa premisa. Agora ven esta cantidade ao pleno e non nos parecería de recibo que agora empezáramos a cuestionala cando xa o fixemos no seu momento e permitimos que se aprobara. Non? Co cal tampouco vemos que seña un motivo para que votáramos en contra. En todo caso, que conste na nosa postura, solicitar que dentro destes cartos, destes 2.700.000 euros, que asumimos que é de libre disposición do presidente do Goberno, pois que teña en conta as propostas que poidamos facer desde os grupos da oposición, en este caso concretamente, cada un pide para sí, por suposto, desde o grupo do BNG, que incluso é máis, intentaremos que as propostas que teñemos que poidan ir a este apartado do orzamento, pois intentaremos dentro do posible debatelas aquí e que poidamos falalas entre os grupos e que toda a ciudadanía sepa o que o BNG propón para investir esta cantidade. Non? En todo caso, pois, bueno, a legislatura non acabou, estamos na mitad, e que quede claro que supoño que o presidente será consciente de que tras dun ano ven outro, en función de como se acepten esas propostas, pois tamén será a postura cara a unhas posteriores negociacións dunhos orzamentos ou do que coincidan en anos vindeiros. Non? En todo caso, insisto que o polo BNG non vai quedar de aprobar esta proposta que nos fai o Goberno. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, de verdade que tampouco non esperaba que tan siquiera non se valorara o esforzo do Goberno, tamén a boa xestión, no sentido de que, evidentemente, se conseguimos ampliar o orzamento provincial en 5,3 millóns de euros prácticamente, pois é froito da nosa xestión e tamén de ter unhas contas saneadas. Vou a ir por partes conforme a proposta que traemos para a modificación de crédito. En primeiro lugar, en canto á inversión que facemos para o Servicio Integral de Custodia de Animais, sabemos que é unha necesidade
da sociedade e dos concellos, e como decía antes, pois o sabemos ben de que é unha competencia municipal que nes temos responsabilidades de goberno, porque é moi fácil lexislar e cargar de responsabilidades aos concellos, pero sin dotar de ningún tipo de financiamento. Creo recordar, ademais, que a Administración autonómica pois non fai nin unha soa achega para este tipo de actuacións. En canto ao que preguntaban de Xermade, pois decir que se colabora con unha subvención nominativa de 35.000 euros e con Monforte pois tamén existe a previsión de colaborar. En canto ás residencias e centros de maiores, decir pois que dende o Goberno da Diputación o que pretendemos e polo que traballamos pois insistentemente é por poñelas en marcha para darlles ese servicio aos nosos veciños e tamén para xerar os postos de traballo, e o que pretendemos, pois facéndoas a través da Diputación, é ganar axilidade. Por iso pois se fai esta transferencia de crédito para executalas directamente dende a Diputación e non dende o Suplus, ademais, pois, tendo en conta tamén o asesoramento xurídico no que respecta ás encomendas de xestión. Pero teño que decir aquí que cando se votou pois, a proposta do Partido Popular, o acordo, creo recordar, porque non o teño aquí, que era pois, elixir de novo o Consello de Administración e o presidente de Suplus. En ningún caso, pois pola nosa parte, pola parte nin do Goberno, nin do presidente, evidentemente compartimos o que vostede dixo fai un momento. Por outra parte, no que respecta aos investimentos nas estradas provinciais, pois é, como decía, pois 1 millón de euros que vai a favorecer pois a estrada entre Fonsagrada e Navia de Suarna, que é unha estrada fundamental que vertebra a comarca da montaña. E, por último, no que atinxe a cooperación cos concellos, pois, como saben vostedes, é unha prioridade do Goberno provincial e vai a permitir pois, atender demandas puntuais que non teñen por que encadrarse nas ordinarias, que a finalidade da resposta ás necesidades dos veciños e veciñas da nosa provincia. Todo isto, pois, sin entrar a valorar como colaboran outras administracións cos concellos da provincia, porque xa o fixemos en anteriores sesións desta Diputación, xa se puxeron en riba da mesa e creo que non é necesario volver a falar delas, pero a ninguén se nos escapa que foron máis de 13 millóns de euros os que o Partido Popular repartiu entre os concellos gobernados polos compañeiros que comparten as mesmas siglas políticas. Polo tanto, dende o Goberno provincial, evidentemente, pois tamén teremos que, de algunha forma, mitigar esa discriminación que sufrimos algúns concellos por parte da Xunta. Así mesmo, pois dicir que consta no expediente o informe polo que esta proposta se axusta á normativa vixente, polo tanto, pois é o que traemos a súa aprobación sin concretar nada máis. Moitas gracias. 3 minutos ao vocero do Partido Popular. Sí, perdeu vostede a oportunidade de mandar unha mensaxe de tranquilidade pois a esas persoas que algunhas, ademais, me consta que foron seleccionadas e son veciñas do seu concello. Perdeu tamén unha boa oportunidade de transmitir unha mensaxe de tranquilidade do que vai a pasar cas residencias. Pero tamén perdeu a oportunidade de explicarnos que se van a facer cos 2,7 millóns de euros, repetindo casi literalmente o que fixo na primeira intervención. Por se acaso non nos recordan, ao mellor tampouco estaba mal traer aquí acordos que foron aprobados por este mesmo órgano, que levaba compromisos para os concellos, como era a dotación dos desfibriladores, que entendemos que teñen cantidade económica suficiente para cumplir ese compromiso acadado con todos nós, aquela proposta para posta a disposición dos concellos de 2 marquesinas tamén que votou, que levaba o acordo incluso xa no acordo de orzamentos do ano 16, non sendo moi significativo cuantitativamente, pero sí cualitativamente, ou aquela línea de axudas para as escolas
musicais municipais que prestaban servicios comarcais, municipais e tamén aquelas que están xestionadas por entidades. Son algúns dos acordos que votaron a favor, que eran propostas que levaba este grupo e que, sen dúbida, terán nestes próximos meses unha boa ocasión de cumplir, que non está a cumplir co Partido Popular, por suposto, que tamén, porque foi quen liderou a iniciativa, pero o máis importante é que está a cumplir ca provincia e cos veciños e veciñas de tantos concellos que miran a institución provincial como un mecanismo de colaboración e como mecanismo de axuda. Estamos, indudablemente, nunha nova era nesta institución. Probablemente vostede non recorde, pero porque non tiña responsabilidades de goberno ou hasta probablemente non estivera vinculada políticamente, pero non estaba de máis que, tendo en conta a responsabilidade que ostenta agora, se documentara da xestión dos últimos 8 anos desta institución. Creo que sin maior esforzo que lendo as actas ou lendo os orzamentos ou lendo as liquidacións ou estudiando os plans de subvencións, pois vería moi claramente como foi a forma de xestionar esta institución por parte dunha persoa e dun equipo que tiña unha ambición política desmedida e que tiña esta institución ao servicio desa carreira política, non? Iso pasoulle unha factura da que vai ser bastante costoso recuperarse, pero sí é certo que os escasos meses de goberno con algúns concellos, non con algúns alcaldes, non se esqueza, porque aquí asínase con alcaldes, porque é o que representa o concello, pero os investimentos son para os veciños e veciñas dese concello. E despois de un estudio minucioso, contrastado e documentado, que se quere en calquer momento me ofrezo a explicalo con céntimos, fomos quen en 4 meses de facer un reequilibrio económico nesta provincia e concellos que en 8 anos viñan recibindo unha media de 12.000 euros máis ou menos o ano da axuda desta institución, poideron reequilibrar económicamente a súa situación. Insisto, non os alcaldes, que en algúns dos casos non eran os mesmos, porque ben sabe tamén que moitas veces non só é cuestión económica, non? A veces, moitas veces, o cidadán valora moitas cousas, e moitas das obras e os investimentos, pois a veces tampouco son as máis importantes as que cuantitativamente supoñen un montante maior. Pero dentro da sensibilidade como localistas que somos, que debemos analizar as inversións que se programan para cada concello, pois sí é moi importante que contextualicemos e teñamos moi presente a situación da que partimos, porque nos vai a permitir cometer menos errores cando defendemos a xestión, ou polo menos que hoxe non vai a suceder, porque estamos nun escenario de entendemento, e xa lle dixen no primer turno que, ademais, íbamos a apoiar, pedinlle concreción na última parte, agardaremos, como decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, a execución desta incorporación, e se hai algo que non esteñamos de acordo, diremos, e se hai algo que estemos de acordo, tamén o diremos, non? Pero non é o momento, pero sí que é verdad que esas provocacións de discriminación non debería usalas no seu debate, porque en matemáticas non necesitamos moita interpretación, porque os números son tan claros e o que se mide non se necesita interpretar, pois que enseguida poderíamos absolutamente deslegitimar algunha intervención e quedaría ademais en duda o resto da mesma. En todo caso, é moi importante que se clarifique cal vai ser o futuro da xestión das residencias. Prégolle que aínda lle queda un turno, se é posible, que mande ese mensaxe de tranquilidade a todas as persoas que xa lle enumerei, en algunha ocasión incluso trouxen a listaxe, porque teñen nomes e apelidos, teñen familias, están esperando unha resposta desta institución, que poñan tanto empeño como se puñeron no ano 15 cando se fixeron as probas de selección. É moi importante pois que con eses proxectos que
indudablemente nos considerábamos que en algún aspecto podía ser mellorado, pero o tempo que tivemos responsabilidade de goberno entendíamos que por responsabilidade deberíamos de continuar. Estamos a falar de máis de 10 millóns de euros, estamos a falar de moitas posibles prazas, estamos a falar de persoas que aspiran a incorporarse a traballar. Por todo iso, e aproveitando nesta modificación de crédito que o compromiso con Caurel e con Portomarín poderíase facer perfectamente a través de Suplusa, e eu non poño en duda, como tampouco puñeron ustedes nos últimos 7 anos, esa encomenda de xestión. Agora, se aflora algunha dúbida, será unha dúbida nova, pero en todo caso, neses 7 anos ninguén o puxo en dúbida, nin en maio do 15, cando se estaba seleccionando e publicando no Boletín Oficial da provincia que a xestión a faría Suplusa. E, sen dúbida, dende o punto de vista de facer máis con menos, estamos falando dunha sociedade anónima que recupera IVA, co cual incluso esa cantidade económica podría ser cun efecto multiplicador que non o é dende a Deputación Provincial. Pero esa decisión está tomada, é unha decisión do Goberno. Nós o que queremos é que Caurel e Portomarín teñan residencia, queremos que se asine o convenio canto antes. Sabíamos que podía facelo igual que se fixo con Becerrea xa hai uns meses. Hasta agora o presidente único que fixo foi convocar os alcaldes e ter encontros de boas palabras, pero por escrito hasta agora non se veu nada. No caso de Portomarín ten un protocolo asinado que era cantidade Suplusa, que agora, confiando nesta modificación, pois hasta deixamos a un lado, pero sí que é verdade que, ademais, con ese Concello non se debería de xogar. Xa non é a primeira vez que se comprometeu públicamente un investimento millonario para un pabellón polideportivo e despois, donde dixen digo Diego sin poñerse colorados. Entón, cos antecedentes que concurren, pedimoslle seriedade en todos os aspectos, pero en canto ao futuro da xestión das residencias, e agradecería yo de verdad que mandara esa mensaxe de tranquilidade non a este grupo, sino a todas as persoas que están esperando escoitar unha resposta desta institución, que chaman a Suplusa con frecuencia, que chaman os grupos para preguntar que vai a pasar con eles, e que esas dudas sobre legalidade que agora están tan acostumbrados a facer público, pois non transmiten, como non pode ser de outra maneira, ningunha tranquilidade a ninguén. Estamos a falar de diñeiro público, estamos a falar de responsabilidade de todos. Creo que ten unha boa ocasión agora. Señora Candia, en todo caso, anunciamos o apoio. 3 minutos o voceiro do BNG. Nada, non vou necesitar os 3 minutos. Simplemente que se me esqueceu na primeira intervención, como saliu aquí, eu creo que debe quedar patente, que nesa votación desa emenda do Partido Popular, onde usábamos cualificativos non moi afortunados sobre o presidente da Diputación para presidir o non Suplusa, lembrar que o BNG votou en contra. De feito, creo lembrar que foron os únicos 2 votos que houve en contra nesa votación de que se procedera a cambiar ou a mudar a presidencia de Suplusa. E logo unha pequena reflexión, porque cando sale o debate dos reequilibrios e da discriminación, eu creo que temos que falar en positivo. Neste momento, a Diputación de Lugo deu un paso moi importante para evitar eso. Houve un momento que, polas razóns que foran, non vamos a analizalas, tomouse esa decisión de apostar porque a gran maioría dos cartos que se invisten nos concellos vayan por un reparto obxectivo, é perfecto. O problema que estamos atopando que, neste caso, a Xunta camiña no sentido totalmente contrario. Eso parece moi grave e incluso que posiblemente haxa que telo en conta no futuro, porque non parece moi de recibo que mentres con a Administración como a Diputación fai as cousas como se deben facer, según o noso punto de vista, de forma interesante, e creo que sin volta atrás no futuro, parecenos moi fastidiado que a Xunta de Galicia, que é outra gran fonte de ingreso dos concellos, actúe xusto en sentido contrario. Eu creo que é moi grave e que hai que telo en conta pois no futuro. Que quede esa reflexión, ese remato, insistindo no que dicíamos, vamos votar a favor tamén da proposta, e remato dicindo que o traballo realmente noso como oposición empeza agora para fiscalizar de alguma maneira como se vai facer o investimento destes cartos que hoxe aprobamos para estes apartados. Para rematar, un minuto o voceiro do Goberno. Bien, agradecer a unanimidade nesta proposta de modificación do orzamento. Contestarlle
señora Candia, que evidentemente nos claro que podemos trasladar ese mensaxe de tranquilidade, pero vostede sabe como a min que ao final pois o PIA, quen o autoriza, é a Xunta de Galicia. Entonces, eu aproveito tamén este momento para pedirlle a vostede que na medida do posible pois teña a ben de mandarlles aos seus compañeiros axilidade para a tramitación dos mesmos e así poder abrir canto antes e dar ese servicio aos maiores da nosa provincia. Moitas gracias. Entendo que hai unanimidade. Terceiro punto. Terceiro, proposta en relación co escrito da señora alcaldesa do Concello do Incio solicitando segunda prórroga do prazo de adxudicación da obra número 31 do POS 2016, mellora de camiño de accesos a Toldados, del kilómetro 0 ao kilómetro 0490. Neste caso é unha prórroga, non sei se é unanimidade tamén. Gracias, señor presidente. Decir que este grupo sempre, por norma, ten, dentro do que é a autonomía local de cada concello, por facilitar o que poden ser as prórrogas de obra. No caso do Incio, eu creo que é un tema xa moi reincidente. É dicir, esta obra que o Concello planteaba meter no POS do ano 2015, a propia alcaldesa renuncia ao POS do ano 2015 porque dice que necesita para este acceso a Toldaos un expediente de expropiación e, por tanto, renuncia ao POS do ano 15. É a segunda prórroga que nos solicita e, por tanto, nin siquiera iniciaron expedientes de expropiación nin, ademais, teñen consigna presupuestaria para elo. Por tanto, nós vamos a favorecer que isto poda sair adiante, respetando a autonomía local e a proposta do Concello, pero creo que merece un tirón de orellas a xestión que se está facendo no Concello de Incio deste tema, dado que esta prórroga todavía estou seguro que non vai a ser suficiente para poder realizar a obra, dado que todavía están no período de consignación e non teñen os terrenos disponibles. Por tanto, pensando nos veciños de Incio, que é o que nos interesa que podan disfrutar esta obra, anunciamos a nosa abstención para que poda ir adiante, pero chamar a atención sobre o xeito que se está gestionando o diñeiro público nese Concello. Gracias. Entón, que hai que votar. Non sei se alguén máis quere intervir. Votos a favor, entonces. Abstencións. Votos en contra non hai. Queda aprobada a proposta. Cuarto punto. Proposta de cambio de titularidade a favor do Concello de Río Torto dun antigo tramo da Estrada Provincial Lugo P 2801 por San Adriano e Aguasósea a Mazo. Non sei se hai intervencións. Aprobámosla. Quinto punto. Quinto, proposta de retribucións do persoal funcionario e laboral da Deputación para 2017. Neste caso, non sei tamén se queda en debate, hai un porcén de momento, según a lei de presupostos, e unanimidade. Sexto punto. Sexto, proposta sobre a non celebración do pleno ordinario do mes de agosto. Creo que tamén estaba falando cos portavoces que estábamos de acordo en non facelo. Sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a controlar a calidade das praias incluídas no CEC As Catedrais. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moi bons días a todos. Moitas gracias, señor presidente. Cando falamos das catedrais, todos temos a imaxe ou a instantánea do que é o monumento natural das catedrais. Pero as catedrais é moito máis. É rede natura, é unha zona de especial conservación, é unha zona de especial protección que abrangue un espazo territorial moito máis aló do que é o propio enclave do monumento natural. Esa zona de especial conservación ou de especial protección chega a Tabarreiros, onde todo o magnífico do que é a playa das catedrais perde o seu valor xa solo coa visión do estado no que se atopa o litoral, pero máis
sabendo o que todos sabemos e que todos coñecemos que é o lamentable estado da praia de Arealonga, non só no seu aspecto, senón tamén no ámbito sanitario e no ámbito medioambiental. Dende logo, o urbanismo en Barreiros non é un descoñecido para ninguén tampouco, foi unha barbarie, un crecemento desordenado e descontrolado que leva a que a poboación deses núcleos que están ali en torno a esa praia, en torno a esa zona de especial protección, pois se multiplique exponencialmente nesta época estival. É un problema que hai dende hai moitísimos anos, dende hai sobre 20 anos, que o do tratamento dos residuos, a falta de saneamento e a falta de capacidade de depuración convertidos directos ao mar a través deses regueiros que atravesan notablemente a praia de Arealonga, pois leve a unha situación verdadeiramente crítica e a que as administracións responsables non poden pechar a porta ou non poden dar a súa espalda. Só hai dúas zonas de especial conservación na provincia de Lugo, que é as Catedrais e os Ancares Caurel. Esta praia das Catedrais, que foi declarada Monumento Natural no ano 2005, e, ademais, unha desas zonas de especial conservación da Rede Natura 2000, tamén zona de especial protección dos valores naturais, así como tamén reserva da biosfera dende o ano 2007. E sigue estando no estado no que está, e en vez de mellorar, incluso empeora, e cada ano no Brau faise máis difícil poder ir ali e poder disfrutar de aquel enclave natural. Lembrar que sale o paseo de Arealonga, o paseo, un magnífico paseo polo litoral para chegar ao enclave do monumento natural da praia das Catedrais. Isto significa un deterioro importantísimo da imaxe da Mariña lucense. Significa tamén a perda de moitísimas oportunidades económicas e sociais e, dende logo, non é un problema que haxa só na época estival. É un problema que teñen os veciños de esa zona onde, durante todo o ano, non están recibindo uns servicios decentes ou de calidade, por decirlo suavemente. Todos sabemos que en Santiago de Reinante hai unha depuradora que terá unha capacidade para 300 habitantes. En San Miguel debeu deixar de funcionar hai 20 anos a depuradora. Directamente hai ali unhas construccións, pero que non fan absolutamente nada. E incluso funcionando non podería, ou sería dudoso que pudese funcionar co sistema de cloración que está obsoleto prácticamente nos días de hoxe. O rego no que verte a de Santiago é o que está ao leste da praia, o máis famoso, que está con cartelitos, onde se concentrou a xente nestes días, pero tamén a de San Miguel verte pola parte oeste desa playa. 3.000 ou 4.000 persoas que están xerando residuos durante a época estival, é evidente que necesitan unha capacidade de resposta que non pode ser a habitual dos meses de menos actividade ou de menos impacto poblacional no concello. E nada se fixo, e nada se vai a facer. Estamos con un problema sanitario e con un problema medioambiental nada máis e nada menos que nun dos grandísimos iconos da provincia de Lugo. É dicir, a zona de especial conservación, a Rede Natura, o monumento, é dicir, a catalogación que queiramos das catedrais polo que a Mariña lucense é coñecida. Estamos, ademais, en un concello onde é o que máis fácil chega a calquera veciño da provincia de Lugo ou incluso de fora de Lugo, de León ou de Asturias, que é o de maior accesibilidade ou de maior rapidez para chegar á praia, para chegar ao mar no verán, e que se atopan con este panorama desolador. E isto, coa complacencia ou polo menos coa inacción do Concello e tamén da Xunta de Galicia, quen debe velar, dende logo, pola protección e polo cumprimento das obrigas sanitarias e medioambientais. Por iso,
Grupo Provincial Socialista o que pedimos é que, para que se free este deterioro da imaxe da Mariña, para que se repoña os potenciais que poden medrar en torno ás catedrais, en torno á Mariña lucense, e non se perdan oportunidades económicas, oportunidades de emprego e tamén oportunidades de conservar o noso patrimonio, e polo que instamos a Xunta de Galicia a que tome cartas no asunto e, dende logo, pois impulse os investimentos tamén necesarios para rematar con esta situación que eu creo que todos coincidimos en que é bastante grave. Hai unha emenda presentada por parte do Grupo Provincial Popular que non é ben acaída e, polo tanto, non se vai a aceptar, que consiste en manter o noso punto de acordo, pero engadir que se dé a continuidade a un compromiso acadado no ano 2010 entre a Xunta de Galicia, a Deputación de Lugo e o Concello de Barreiros para o financiamento da construción dunha nova depuradora en San Miguel de Reinante que dé a solución a esta situación. Dende logo que a construción dunha depuradora pode dar solución a esta situación, pero tamén é verdade que foi o Consello da Xunta o que decidiu que isto non se podía levar adiante, despois de ter €500.000 a Diputación de Lugo parados aí listos para cando se puidese executar esta obra. Pero foi o Consello da Xunta quen dixo que eso non se podía levar adiante, ademais pola situación urbanística, etc., do Concello de Barreiros, que creo que tamén todos coñecemos e non debe ser obxecto de debate nesta sesión, porque daría para moito tempo de debate. Co cal, creemos que o oportuno é instar a Xunta de Galicia que, dende as súas competencias medioambientais e sanitarias, actúe para que, do xeito que se crea máis convinte e coas posibilidades que haxa de colaboración ou de cooperación entre distintas administracións, se dea solución a esta situación que está poñendo en grave risco a imaxe de toda a Mariña lucense. As praias de Barreiros son impracticables, son, de verdade, pouco apetecibles para ir. Polo seu estado, non só pola situación de isto. Sabemos que perdeu todas as bandeiras azuis, sabemos que se atopan en uns estados de acceso realmente precarios, con uns servicios públicos ao redor precarios, de algún vestiario ou de algunhas duchas, vas pola parte de atrás e dá pánico velo. Pois, por favor, actuemos e pidamos á Xunta de Galicia que é o que ten que facer, que asuma as súas competencias en materia sanitaria, en materia medioambiental e actúe para que esta situación poida rematar. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Efectivamente, este é un tema que daría para falar moito tempo. O tema da situación urbanística de Barreiros, non? Isto é debido a algo, non? Non é por casualidade, non é porque os de Barreiros señamos máis porcos cos demais, non? E eu quero aquí, antes de empezar este debate, normalmente, cando chega o pleno de xullo, e cando nos despedimos, eu sempre lle digo a todos os deputados e deputadas e ao público que nos escoita que vayan de vacacións en agosto, que vayan a Mariño Lucense e podendo ser a Barreiros, porque eu son de Barreiros. E vou nos seguir dicindo, independentemente da situación nas que o Partido Popular que goberna en Barreiros teña as praias. Eso é outra cousa, pero podes ir ás praias de Barreiros. Desgraciadamente, hai unha praia que houve que prohibir o baño a semana pasada, o alcalde de Barreiros. Efectivamente, polo que contaba Álvaro na súa exposición, por eses vertidos continuos na praia de Área Longa en Reinante. Aquí mezclanse dúas cousas. Son a praia das Catedrais, porque, está na zona C, esa tamén a praia de Área Longa en Reinante. Mezclase en Ribadeo e Barreiros. Nada que ver. Dúas realidades totalmente distintas. Dúas realidades urbanísticas distintas e dúas realidades políticas distintas. Dúas realidades urbanísticas distintas porque hasta en Ribadeo, que o BNG goberna con maioría absoluta, aprobou o Plan Xeral por unanimidade, non?
En Barreiros, pois, levamos 30 e pico anos esperando por un plan xeral. E goberna o PP con maioría absoluta. Digo, son dúas realidades distintas e difíciles de comparar. Pero de onde xurde todo este problema dos verquidos en Barreiros? Bueno, houve un alcalde do Partido Popular que se lle ocorriu dar 44 licencias para construir 4.000 vivendas no ano 2006 sin as correspondientes redes de saneamento, nin o suficiente abastecemento de auga, non? Bueno, pois tirou pa diante con un informe técnico favorable, pero con un informe xurídico desfavorable. Bueno, 9 anos despois, pídenlle 10 anos de inhabilitación a ese alcalde, 10 anos de inhabilitación ao teniente de alcalde, 2 anos de prisión, 6 meses de inhabilitación ao concelleiro de obras, outros anos de inhabilitación a 3 exconcelleiros, varios anos de inhabilitación a técnico municipal, a arquitecta municipal. Non? Entonces, quen no seu momento denunciou esa situación, parece ser que algo de razón tiñamos, que iba a reventar todo, non? E, efectivamente, Barreiros, en pleno brao, reventan as traídas de auga, non hai suficiente auga, reventan as depuradoras e reventa todo. Solución? Bueno, pois o Partido Popular, despois do 2006, suspenderon as licencias en Barreiros, dada toda esa relación de feitos que veño de contar. No 2007 dictáronse unhas normas subsidiarias provisionais, instouse desde a Xunta ao Concello a realizar un plan xeral de ordenación municipal no ano 2007, van 10 anos, non temos nin o borrador, a oposición aínda non viu o borrador, sei que está en elaboración. E sempre me refiro ao Partido Popular. Refírome ao Partido Popular en Barreiros. Vostedes diránme que en Barreiros non goberna o Partido Popular, porque o alcalde e os dous tenentes de alcalde, seica, desde o ano 2015, non son militantes do Partido Popular. Pero, bueno, é o grupo municipal do Partido Popular, nin siquiera se puxeron como non escritos. Están de independentes dentro do grupo municipal do Partido Popular, non? Eu digo isto para que nos situemos, non? Bueno, pois, o Partido Popular no ano 2010 quixo salvar esta desfeita. E como a quixo salvar? Pois facendo un convenio que chamabanlle un plan sectorial de incidencia supramunicipal, donde iban destinar 14 millóns de euros para legalizar o ilegalizable. Para ilegalizar o que non se podía legalizar. Para legalizar, para darlles cartas de legalidade, a eses 42 bloques de apartamentos desas 4.000 vivendas. Curiosamente, aí iban poñer a Xunta 5,6 millóns de euros, o Concello 7,2 millóns de euros, a Diputación 1,2 millóns de euros e os promotores 0 euros. A maioría dos edificios estaban en solo rústico, en solo urbanizable. En solo urbanizable, todos vostedes, que a maioría son alcaldes, pois saben que é deber dos promotores dotar dos correspondentes servizos. Bueno, non se fixo. A Deputación de Lugo, con goberno bipartito do PSOE e do BNG, decidiu destinar 1,2 millóns de euros, cos votos en contra do Bloque Nacionalista Galego na Xunta de Goberno, onde se acordou eso, e en sucesivas prórrogas. Os diputados e diputadas do Bloque Nacionalista Galego sempre votaron en contra de que as institucións públicas tuveran que pagar a desfeita que fixeron os promotores en Barreiros xunto cun alcalde do Partido Popular. E, efectivamente, agora, pois, constanos que na Diputación pois non existe xa ese 1,2 millóns de euros despois de pasar varios anos. E alegrámonos desos. Na emenda que presenta o Partido Popular, pois, é volver a ese convenio de anos atrás. E nós, o mismo que dixemos en Barreiros, en abril de 2010, cando se aprobou tamén cos votos do Partido Popular e do Partido Socialista no Concello de Barreiros,
o Bloque Nacionalista Galego non apoiou este convenio. O saneamento é para todo o Concello, para as 8 parroquias, non só para as 4 de Costa, senón nunca terá o apoio do Bloque Nacionalista Galego, porque, volvo a repetir, este convenio era para salvarlle os muebles non só ao alcalde de Barreiros, senón para salvarlles os muebles aos promotores. Os cidadáns non tenen por que pagar 14 millóns de euros para que unhas urbanizacións que se estaban vendendo ali a precio de ouro teñan o saneamento que tiñan que haber feito os promotores. Por lo tanto, non me parece de recibo. Bueno, pareceme totalmente rexeitable esta proposta que fai o Partido Popular. E, por outra banda, tampouco vamos a apoiar a proposta que fai o Partido Socialista, polo mesmo motivo, non? Polo que veño de explicar, creo que se entende perfectamente. Ou se fai un proxecto de saneamento para todo o Concello, para as 8 parroquias do Concello, ou senón que o paguen que non tiña que pagar. Efectivamente, agora os promotores, a inmensa maioría deles, xa non actúan ali, xa non operan ali. É unha situación que ocorreu en Barreiros, pero que ocorreu en Foz, pero que ocorreu en algún lugar de Viveiro, ocorreu en toda a costa. E quenes foron os responsables tenen nombres e apellidos políticos. E, desde o Bloque Nacionalista Galego, pois cansámonos de denunciálo, non? E fomos sempre os malos da película. E alegramos moito, neste caso, de seguir sendo os malos da película. Porque se as cousas se houberan feito axustadas á lei, hoxe non estábamos debatindo esta moción, os que somos de Barreiros dóenos ver na situación en que o Partido Popular ten un concello tan precioso como a nós. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, pois, bons días a todos e a todas. Bueno, atendendo ao título da moción, pois non se desprende que o que queiran conseguir con ela é o que se pide, porque se dice moción do Grupo Socialista para instar a Xunta de Galicia a controlar a calidade das praias incluídas nesta zona das catedrais. A calidade das augas xa está controlada. Se vostedes acuden á páxina web do Sergas, pois, que é pública, ademais, ven que a Xunta de Galicia controla a calidade das augas de todas as praias, non só das catedrais, senón a praia de Arealonga e todas as do litoral, e pode comprobar que a calidade desas augas é excelente. Pero, bueno, un error teno calquera, e o certo é que o que vostedes queren pedir é colaboración económica para levar a cabo unha depuradora que evite estes problemas, que sí é certo que os hai, tendo en conta que, efectivamente, se lles escapa unha vez máis que a competencia en materia de saneamento e de abastecemento de auga, pois non é da Xunta de Galicia, nin é tampouco da Deputación, é unha competencia municipal. Polo tanto, a Xunta de Galicia deberá aportar sempre que queira aportar diñeiro. E tamén esta institución pois deberá aportar sempre que queira, porque é fácil pedir cartos, pero cando non se teñen as competencias non se poden exixir, só se pode pedir. En calquera caso, do texto da moción, pois non compartimos a redacción na que se dice que isto se produce co beneplácito do Concello de Barreiros. Miren vostedes, eu lles podo falar, polo menos a nivel político en Castro de Rei, ningún vertido se produce co beneplácito do Concello, porque é certo que os vertidos, cando se producen ou cando teñen lugar, pois pásanse por alto a voluntad dos concellos ou a voluntad da alcaldía. É certo que, efectivamente, este tipo de problemas pois veñen derivados, como nos dice o Concello de Barreiros, do que sucede puntualmente nos meses de verán. É dicir, todos sabemos que nesta época o número de visitantes ou o número de turistas no litoral, nas playas, pois aumenta. Tal e como nos manifesta o propio Concello, se son 500 os veciños que aproximadamente veñen usando esa depuradora que verte nestas zonas, pois nestas épocas, nos meses de verán, o número de veciños pasa de duplicarse, como consecuencia de que se conectou un camping, no que aumenta o número de turistas, un hotel e tamén un restaurante. E iso é o que produce o que fai que se produza o vertido. Insisto, non creo que se produza o vertido pola voluntade ou pola intención do alcalde dese concello, senón máis ben por este problema pois de aumento de poboación nos meses de verán. Pero hai que dicir incluso que das analíticas de auga que fixo a Consellería de Sanidade na praia de Arealonga en datas 29 de maio, 7 de xuño, 20 de xuño e 7 de xullo, das que eu me molestei en traer
copia delas, pois non se superan os límites sanitarios para prohibir o baño. Aquí pódese falar de que todo está moi contaminado ou pouco contaminado, pero eu creo que donde falan letras calan barbas. Efectivamente, aquí traemos probas tanto destas analíticas como tamén os invitamos a que comproben na páxina web do Sergas para que efectivamente se poida comprobar pois que a calidade das augas é boa, en este sentido que a analítica que se fai, insisto, no punto de muestreo que hai augas abaixo por parte da Consellería de Sanidade, pois non supera os límites para prohibir o baño. Non con isto queremos dicir que non haxa un problema, todos sabemos que o hai. Pero non obstante, para solventar este problema, xa existe un proxecto por parte de Augas de Galicia, un proxecto que, lóxicamente, necesita financiación. Un proxecto para construir unha depuradora nova en San Miguel de Reinante e un pozo de bombeo nesta parroquia, en Santiago de Reinante, para solventar este tipo de problemas e, efectivamente, dar solución a eses excesos que se producen nestes meses de verán. Se nosotros presentamos a emenda, non foi porque, efectivamente, queiramos obrigar a esta institución a que colabore ou non colabore. É que, se falamos de falta de competencias, tanta falta de competencias hai para a Xunta de Galicia como para a Deputación. Ningunha das dúas administracións é competente. É dicir, son competentes se queren contribuir económicamente. Este convenio de colaboración que se asinou no ano 2010 e que, efectivamente, como dixo o señor Veiga, mantivo o crédito desta institución prorrogado en distintos orzamentos, certo é que conlevaba obras de urbanización, obras de abastecemento de auga e obras de saneamento. Nosotros non estamos pedindo aquí que a Deputación contribúe económicamente ou retome ese compromiso económico de cofinanciación para a urbanización. Non se está pedindo eso. Nin tampouco se está pedindo que se retome a contribución económica para o abastecemento de auga que xa o está a levar a cabo en solitario o Concello de Barreiros. Simplemente se está pedindo que na parte proporcional para executar as obras de saneamento a que se comprometeu neste convenio do ano 2010, pois que se siga comprometendo, que siga asumindo ese compromiso. Non se está pedindo con isto tampouco que se urbanice ou que se aumente o número de vivendas, simplemente contribuir con outra administración como é a Xunta de Galicia a través de Augas de Galicia a solucionar un problema que pode ter calquera concello e que, como digo, excede da vontade dos concellos, porque os vertidos non se producen nin pola vontade dos alcaldes, nin porque, efectivamente, os alcaldes non queiramos poñer solución a problemas que, en términos económicos, a veces exceden da capacidade dos concellos. Nada máis por esta primeira intervención. 3 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias. Parece ser que se pretende comparar a complacencia coa acción. Non estamos dicindo que sea o alcalde de Barreiros ou o Concello de Barreiros ou a Xunta de Galicia que enverte indiscriminadamente a praia de Area Longa. Agora que antes de levantarse as moles de urbanizacións que se levantaron, que xa había un problema de saneamento, e que se levantasen sin planificar o saneamento é polo menos complacencia, porque aquelo é innegable, aquelo veo calquera, con máis letra ou con máis barba, pero veo calquera que vaya por Barreiros. Eso é innegable. E o que nos atopamos é con que esta é a imaxe que se atopa a xente cando chega á zona de especial conservación das catedrais. E o mellor ten a fortuna de aparcar donde o monumento e ir polo paseo e a primeira entrada que atopa a playa na que podería estar ali tranquilamente disfrutando horas dun baño é este regueiro, que non fai falta visitar a páxina web do Sergas nin ninguna páxina web para saber o que discorre por ali. É suficiente con ter olfato e estar cerca, non fai nin tan siquiera falta aproximarse nin meterse no regueiro. É suficiente con estar cerca. E prohibiuse o baño en esa zona. Supoño que non sería polo capricho ou polo antoxo de ninguén. Supoño que sería ante o risco de alguna situación. Non confundan co das competencias. Estamos falando dun espacio que é Rede Natura. E dentro da Rede Natura, dun espacio que é unha zona de especial conservación e de especial protección. As responsabilidades na Rede Natura 2000 son do Estado para a interlocución coa Unión Europea, pero das comunidades autónomas
contan coas competencias para a designación das zonas da Rede Natura 2000 presentes no seu territorio e para a súa conservación e xestión. Iso é indudable. A súa conservación e xestión. Se evitar que este regueiro atravese a Rede Natura, atravese unha zona de especial conservación e de especial protección, non é competencia de conservación e xestión da comunidade autónoma nos espacios declarados de Rede Natura, veña Dios e o vexa. Outra cousa é que o problema real este uns metros atrás, pero é o que o ocasiona. É evidente que Augas de Galicia ten que facer un proxecto, é evidente que ten que buscar a financiación. Augas de Galicia ten moita financiación, porque, se non me equivoco, é a que cobra o canon da auga, Non o cobra nin a Diputación, nin o propio Concello. O Concello fai a gestión, pero o diñeiro vai para Augas de Galicia. En que reverte ese diñeiro aos veciños e veciñas? Eu estou de acordo co voceiro do BNG en que en Barreiros debería haberse avanzado antes do ano 2015 moitísimo no saneamento de todo o Concello. É evidente. Quizáis deba facerse un tratamento no que se sanee, no que se xere ou no que se poña en marcha a rede de saneamento de todo o Concello de Barreiros. Pero estamos falando agora mesmo dunha situación moi singular e cunha delimitación territorial moi clara, moi clara. E, ademais, onde a Xunta de Galicia non só ten a competencia, ten un cartel, É dicir, isto está sacado do Street View de Google. Calquera persoa que dende Alemania ou dende California faga un percorrido para ver con que paisaxe se atopa aquí, ve un cartel da Xunta de Galicia que lle di Rede Natura 2000, as catedrais e ve o famoso regueiro de Arealonga detrás. Así que non hai competencias, non se pode defender porque sabe todo o mundo que non é así. A protección medioambiental e a protección sanitaria, que non pasa só por facer unha analítica, senón por evitar que as analíticas nos dean resultados preocupantes ou alarmantes, sí que é competencia da Xunta de Galicia, porque, ademais, así se estrutura e tamén é a propia Consellería de Medio Ambiente e a de Ordenación do Territorio a que ten esas competencias en conservación da natureza e, polo tanto, na aplicación do Plan Director Rede Natura 2000 de Galicia aprobado no ano 2014 pola Xunta de Galicia. Eles mesmos asumiron a competencia non só polo modelo de xestión dos espazos Rede Natura, senón na propia aprobación do Plan Director Rede Natura 2000 de Galicia aprobado no ano 2014. Agora, ademais, buscar compromisos sin proxectos, sin intencións, e todo máis, bueno, pois son entelequias. A verdade é que Barreiros ten unha riqueza paisaxística, litoral, impresionante, que está mermando a súa imaxe, que está mermando o potencial de crecemento e de xeración de recursos económicos, sociais e tamén de asentamento poboacional no seu concello, pois por esta falta de xestión. Con complacencia ou sin ela, chámelle como queira, pero o problema está aí, leva 20 anos aí e nada se fixo para resolvero. E máis, permitiuse que se magnificase e que se ampliase e a Xunta de Galicia non pode decir que non hai un problema. Noutra parroquia poderá dicir que o tema do saneamento que solucionen como poidan os veciños de Barreiros. Agora, no que a zona de especial conservación das catedrais, a Xunta de Galicia ten moito que dicir. E supoño que se na Unión Europea teñen coñecemento de como se está xestionando isto e de que en situación se atopa isto, non tardará moito en chegar algún tipo de reprimenda ou de advertencia, porque é verdade que é unha situación lamentable. E fíxese, insisto, en que o punto de acceso máis empregado por toda a cidadanía que se desplaza á Mariña lucense na época estival. Esta é a panorámica que se atopa, co cal tamén afecta a imaxe da Mariña en xeral. Por eso pedimos algo tan sinxelo como eso, como instar a Xunta de Galicia en que a aplicación das súas competencias impulse os investimentos necesarios para rematar con esta grave situación. Tres minutos o vocero do BNG. Sí, eu direi ao señor Balado, nosotros non vamos á web
comprobar a calidade das augas. Os outros vamos pola playa de Arialonga, que é onde se comproba mellor. E non o decimos nós, o me díceno todos os bañistas. Levan 2 fines de semana concentrándose ali máis de 100 personas ao lado do regato e a xente pasaba así ao lado. Eu non sei, non dudo dos técnicos que fixeron as análises de auga ou de cando son esos resultados que colgan na página web, pero, bueno, a página web, desde logo que non o vamos a ir mirar. Bueno, o tema é, como dicía ao principio, bastante serio. Hai un problema político de fondo detrás deste problema e, efectivamente, arrancou no ano 2006. Isto empezou no ano 2006. As consecuencias son estas. Hai que solucionalo. E agora que queremos? Volvo ao argumento da primeira intervención. Que queremos? Que con cartos de todos os lucenses e de todas as lucenses, de todos os galegos e de todas as galegas, se pague a desfeita que fixeron os promotores. Empresas que moitas delas xa non existen. Iso non é de recibo. 14 millóns de euros para pagar o que non pagaron os promotores, para poder legalizar no novo plan xeral esas urbanizacións. Porque iso é o que está detrás de todo isto. Por que está parado o plan xeral de Barreiros? Por que está parado? Esperando a ver si salen os cartos de algún lado para legalizar esas urbanizacións, senón quedarían totalmente fora da relación. Ustedes saben, non vemos do Partido Popular. Saben, non ven, porque o 2 de decembro de 2006, unha semana despois de salir o decreto da Xunta de Galicia suspendendo as licencias en Barreiros, 20 cargos do Partido Popular, moitos deles xa non están, pero dous sí, que un é Balseiro e outro Barreiro, estaban diante do Concello de Barreiros rajando contra o goberno bipartito e apoiando a Alfonso Fuente Parga, alcalde de Barreiros, imputado por dar 44 licencias cos informes xurídicos en contra. Bien, creo que queda claro, non? Creo que queda claro. Entón, ustedes que queren? Díganlle a todos os lucenses, pois agora queremos que se paguen esas depuradoras con cartos de todos, non? Pero solo esas, solo as das parroquias de abaixo. Por certo, falan da de San Miguel de Reinante, Santiago de Reinante. Pero, bueno, tamén hai o mesmo problema na de San Miguel de Reinante, que está 1 kilómetro ou 2 máis, está nun pezo da playa de Arealonga, outra está no remate. Ten o mesmo problema a depuradora de San Miguel. Son dúas que rodean a playa de Arealonga. Ou seja, terían que poñer 2, 3, 4, as que seña. Eu digo sí, pero xa hai cartos para todo o Concello. Porque as parroquias da zona de arriba verten ao río Masma, que desemboca na ría do Masma, entre Foz e Barreiros. Estamos rodeados por todos os lados sin saneamento. Se fora para todo o Concello, nós sempre o dixemos, o Bloque Nacionalista Galego defendendo ali en calquer lado. Votaríamos a favor desa proposta. Neste sentido, desde logo que nós vamos a externos, e volvo outra vez a dicir o mismo, poñendo o dedo onde está o problema. O problema de Barreiros é un problema do Partido Popular. O problema político que tenen ustedes, que se tenen que amañar con aquel alcalde e aqueles 2 tenientes de alcalde que tenen ali. E foron os que nos levaron a esta situación, pero refrendada polo señor Balseiro e polo señor Barreiro. Hai fotos, podemos ir ás hemerotecas, hai fotos e hai declaracións dese día cargando bastante contra o Bloque Nacionalista Galego. Pois agora que vayan o señor Balseiro e o señor Barreiro solucionar o problema a Barreiros. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bueno, simplemente para indicar que, para salir ao paso ao señor Santos, que parece que non se quere enterar, as obrigas derivadas da inclusión dun espacio natural en Rede Natura non abarcan nunca as obras que teña que executar por razón da súa competencia a Administración, neste caso o Concello ou a Diputación, porque senón figúrese vostede, inclúen un terreno, todo o terreno que está incluído na provincia de Lugo en Rede Natura, pois se necesitan saneamento, como é competencia da Xunta, sería a Xunta, se necesitan abastecemento da auga, como está incluído en Rede Natura, tamén sería competencia da Xunta de Galicia, e se necesitaran calquera outro tipo de reforma tamén sería competente a Xunta de Galicia. As obrigas derivadas da inclusión dunha zona protexida en Rede Natura abarcan a outro tipo de criterios ou parámetros, é dicir, a Xunta de Galicia pois non se pode dicir que non tuvera interés por manter o espacio das catedrais. É dicir, foi a Administración que puxo en marcha o Plan de Conservación da Praia das Catedrais, que conta con instrumentos de planificación sobre a zona, establece normativa de usos, establece programas de actuacións.
destinados pois, a poñer en valor os seus valores ambientais e paisaxísticos. Esas son as competencias, señor Santos, e non outras. Esas son as competencias que, por outra parte, tamén dicirlle ao señor Veiga que, efectivamente, o Concello de Ribadeo, efectivamente, o BNG, pois faino moi ben coa playa das Catedrais porque a inversión lle fixeron outros, non a fixo el, así goberna calquera. Iso tamén hai que dicilo. Non entendemos a postura do Bloque Nacionalista Galego porque neste caso particular, ele é concelleiro en Barreiros e, efectivamente, pois, debera votar a favor, porque debera dicir se está a favor dos seus intereses políticos ou a favor dos veciños e veciñas. En este caso, o que acaba de facer, co que acaba de dicir, non sei aínda como votará, porque ao mellor rectifica, é darlle a espalda aos seus veciños. A min xa nada me sorprende desto, porque eu estou acostumbrado a voceira do BNG no meu concello. Cando toca de verdad decidir se hai un tema importante no que se ten que pronunciar políticamente o BNG, cando se lle pide o apoio, cando verdadeiramente fai falta, non se pode contar con el. Polo tanto, neste pleno a ninguén lle debe de sorprender que a postura do BNG sexa a de darlle a espalda aos veciños e usuarios, aos veciños de Barreiros e usuarios da praia de Arealonga, porque outra cousa, pois, xa non hai que esperar. Pero entendemos cal é o motivo. Como dixo el, o motivo é o da frustración política. Efectivamente, non dá conseguido a alcaldía de Barreiros, e claro, pois ten aí esa tirria constante, porque, efectivamente, el, bueno, pero como non a deu conseguido, pois el sigue lle tendo tirria naquel momento. E entón, con isto, pois simplemente cerrar o turno de debate e decir que, efectivamente, pois nosotros entendemos que a Deputación debera contribuir económicamente na parte proporcional non ás obras de urbanización, que xa se puxo de manifesto que esas obras non se van a executar con este proxecto que está feito por Augas de Galicia e, efectivamente, pois simplemente no tocante ao saneamento. Nada máis, moitas gracias. Un minuto, vocero do SOE. Moitas gracias. Pouco máis queda que dicir. Me parece que quen non se entera de verdade ou non se quere enterar ou quere que os que escoiten isto non se entera é o Partido Popular, señor Balado. É dicir, que o plan de conservación da playa das Catedrais é magnífico, sí, pero a zona de especial conservación é máis que a playa das Catedrais, chegalle a Arealonga. É dicir, que dentro dese plan unha das liñas é a posta en valor ou a conservación dos valores medioambientais e que quen di que a súa acción é conservar eses valores medioambientais, diga tamén que non ten a competencia para conservalos, é moi difícil de entender. O que pasa é que non se quere, por qué? Porque exixe un investimento importante e exixe poñer claras unhas cuantas cousas no Concello de Barreiros que ao mellor non lles interesa poñer claras por cuestións políticas que xa dentro da súa organización pois terán que entender ou que explicar ou que discutir vostedes. O que hai en realidade é que é importante valor medioambiental, paisaxístico e natural, que é Rede Natura 2000, e que pode incluso contar con fondos europeos para a súa xestión, conservación, impulso, etc., se está deteriorando porque o que está claro é que verter os residuos de toda unha poboación que alcanza os 4.000 ou 5.000 habitantes no período estival directamente a través dun rego ao mar polo medio dunha praia que está nunha zona de especial conservación, eso, dende logo, é un atentado medioambiental. E veo calquera, e o que ten responsabilidades e competencias en medio ambiente, debe atendelo, porque non é só dicir, pasa isto, vale, analizamos a auga, vale, e que facemos para que isto deixe de pasar? Que facemos coa situación na que se atopa eso? É que o ve calquera, porque calquera que vaya por ali o ve. Eu mismo vou moito por ali, e hai 2 fines de semana era insoportable estar na playa de Arealonga ao lado do rego polo que verte. Entón, de verdade, non nos despeinemos e digamos, oye, temos aquí unha zona de especial conservación que é Rede Natura, que debemos protexer medioambientalmente, pois vamos a protexela, que é a competencia que ten a Xunta de Galicia, non hai nada máis. E para iso é o que presenta o Partido Socialista, é o que o Partido Socialista vai a votar a favor. Os demais, pois cada un votará o que queira, explicará o como queira. Explicacións, desde logo, hai para todo.
Agora, con explicacións, non deixa de verter os residuos de Barreiros á playa de Area Longa. A ver como se amaña iso. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Non se aproba a moción. Octavo punto. É verdade, falta un diputado do Partido Popular de empate. Entonces, repites a votación co voto de confianza de calidade do presidente. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Entonces, que aprobamos a moción por voto de calidade do presidente. Octavo punto. Oitavo, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a mellorar e ampliar o servicio de pediatría na provincia de Lugo. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias de novo. Pois cambiamos agora de tema e afondamos tamén nun tema preocupante. Son 48 os concellos da provincia de Lugo que non contan con servicio de pediatría permanente nos seus centros de saúde, algo que pode ser entendible polo dimensionamento incluso pois da afectación de poboación que pode haber. Pero vemos como o deterioro da sanidade pública, o desmantelamento e a reducción no investimento en profesionais acada tamén a este tan sensible ámbito da prestación sanitaria. Vemos como Barallan, hai uns poucos meses, tivo un problema importante pola falta de pediatra e vemos hoxe unha situación preocupante no concello de Chantada, onde con máis de 900 nenos se quedan sin pediatra. Non estamos falando dunha atención calquera, estamos falando dunha atención especializada e que ten moitísimos matices, pois é verdade que o calendario de atención pediátrica do neno sano, pois exixe menos recursos profesionais, porque un neno sano, evidentemente, pois ten menos demanda de servicios sanitarios, pero tamén é verdade que o seguimento é fundamental. É fundamental non só para a atención dese ámbito da poboación tan sensible como son os nenos e as nenas, senón que é fundamental tamén para a dotación de servicios públicos no medio rural que faciliten a conciliación da vida familiar e laboral, que faciliten o asentamento poboacional, que faciliten que as familias poidan medrar no seu territorio e non teñan que desplazarse, moitas veces levando consigo o desplazamento da unidade familiar a residir en outro lugar para recibir servicios sanitarios ou de outra índole importantes e que cada día son máis necesarios. É evidente que hai que ampliar a oferta de pediatras, xa que non se está a facer. Se non repoñemos, se non somos capaces de crear novas prazas, pois entón, evidentemente, por xubilacións, por baixas, polo demais, eso desaparece e atopámonos con esas situacións na que, temos un pediatra 2 días á semana, pero ora está de baixa, entón os de Baralla que veñan ao Corgo, pero no Corgo é o mismo, tampouco está, entonces veñen a Lugo, en Lugo dinlles, pero porque vides aquí, é que non está ali, entón os nenos andan dunha mau para outra, está moi ben a historia clínica única, pero a atención, por moito empeño que poñan os profesionais que o poñen, pois xera certo desconcerto entre os pais e as nais, ademais das incomodidades que xera. Outro caso é o de Chantada, onde directamente se pasa de unha atención permanente a unha atención que non é todos os días, e, pois tampouco se sabe moi ben se teñen que ir a un lado ou se teñen que ir a outro, e onde hai un volume de
de poboación suficientemente amplio como para xustificar un pediatra. Non pasa nada porque un pediatra se xubile ou teña unha baixa e se sustitúa, pero iso ten que ter planeado a administración competente na materia. O que non se pode é facer, dende logo, a planificación sanitaria con unha folla de Excel e con un Google Maps, porque iso non refire realmente a realidade territorial que temos. Se non se quere especializar ninguén en pediatría, por alguna razón será. E se non hai plazas suficientes para repoñer, bueno, pois por alguna razón será e haberá que ampliar as plazas de formación en pediatría especializada. E haberá que dar tamén certa seguridade laboral ou na súa relación coa administración a estes profesionais. É verdade que o problema o temos en todo España, mas nalgúnas comunidades priman a pediatría sobre outras especialidades porque son conscientes da importancia que ten para o desenvolvemento futuro da comunidade, como é o caso de Valencia. En Galicia, pois non se está a facer. É verdade que durante o bipartito, porque supoño que en algún momento apelarán ao bipartito, que é o que fan reiteradamente, había máis pediatras. E ainda así o Partido Popular decía que o servicio estaba desatendido e culpaba a Xunta delo. E hoxe defenden que isto está perfecto, habendo moitos menos pediatras. Por iso, centrándose neses dous casos singulares que foron máis visibles nos últimos tempos, pero que é unha afectación de toda a provincia, que, como digo, hai 48 concellos que non teñen un pediatra de xeito permanente, que o podemos entender. E hai concellos, bueno, pois, como o meu concello, que vai 2 días á semana, bueno, pois, con eso consíguese atender. É verdade que se ese pediatra colle unha baixa e durante 2 meses non aparece, o trastorno é innegable, é indiscutible. Eso é pola política sanitaria que sigue a Xunta de Galicia de aquí o que se dá de baixa non nos sustitúe ninguén, que vayan para outro lado, que vayan para o ULA, que vayan para onde vayan, e, bueno, vamos tirando e vamos capeando. Esa situación entendemos que hai que rematar. O caso de Chantada, como decía, que abre 1 ou 2 días por semana con máis de 900 nenos de masa para atender, a verdade é que iso entende calquera que é inasumible para calquera profesional. É dicir, nin que sean Superman o poden atender. Iso que significa? Bueno, pois que unhos lles tocará, outros non lles tocará, hoxe irán a Chantada, mañán irán ao outro lado, e pasado a outro. E a Xunta de Galicia di, bueno, é unha situación temporal, pero as situacións temporais en materia sanitaria acabanse convertindo en crónicas cando a xestión é do Sergas e cando se trata de repoñer efectivos. E o gran temor é que esa situación se consolide. E para demostrar que non se pretende consolidar, pero o máis importante, para rematar xa cos problemas de atención que hai, o que teñen é que restituir ou repoñer ese pediatra e, polo tanto, que teña atención todos os días no centro sanitario de Chantada, cando, ademais, hai un importantísimo clamor social para que así sexa. Polo tanto, esta proposta do Partido Socialista o que pretende é que a Corporación Provincial se manifeste instando a Xunta de Galicia a que estableza un plan que programe a incorporación progresiva nos vindeiros 5 anos de especialistas en pediatría, de maneira destacada en termos numéricos respecto doutras especializacións, co obxectivo de cubrir as necesidades xeradas polo déficit de pediatras na provincia de Lugo. Instar tamén a Xunta de Galicia que cubra con contratacións as baixas e vacacións dos e das especialistas en exercicio no Sergas durante o desenvolvemento dese plan mencionado de dimensionamento da atención pediátrica en Galicia, de forma que a atención pediátrica se garanta nos centros de saúde cun tempo de espera reducido e instar tamén a Xunta a que a atención pediátrica e sanitaria se contemple como prioridade a atender a través de outros plans de desenvolvemento territorial, como pode ser o do transporte. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moitas gracias. Ben, señor Santos, eu, dende o Partido Popular, estamos de acordo na
no fondo da cuestión que plantexa, que é a necesidade de contar con máis facultativos na especialidade de pediatría, a necesidade de mellorar, de alguma maneira, mellorar a atención pediátrica na nosa provincia e en Galicia. Pero isto non se está a facer non porque non haxa unha vontade de facelo así, sino porque, como vostede incluso recoñecía, pois non hai facultativos na especialidade de pediatría para poder cubrir esas ausencias das que fala. Entón, aínda que podemos coincidir nese fondo da cuestión e nesa necesidade, pois non consideramos que non é acertada a forma nin a fundamentación coa que vostede quere xustificar esa necesidade, porque, eu entendo que agora que o presidente da Xunta vén de presentar un proxecto de dinamización para o barrio da Residencia, pois que inclúe, entre outras dotacións, un centro integral de saúde pioneiro en Galicia, pois non lles queda moito de onde tirar para coller argumentarios demagóxicos pouco rigurosos para facer política, porque senón a verdade é que non entendo o que argumenta na súa exposición de motivos falando de erros de xestión, de decisións incorrectas, de reducción de servicios de pediatría, incluso de recortes, non? Algo que é un argumento que xa queda obsoleto, incluso está desgastado de tanto que usaron nos últimos anos, porque vostede sabe que é a realidade e que a imposibilidade de cubrir esas ausencias é porque realmente non existe no cadro de facultativos, non existen canteira para poder tirar deses profesionais. Para o Servicio Galego de Saúde, garantir a calidade da prestación sanitaria pediátrica nos centros de atención primaria é unha prioridade que creo que ninguén debería cuestionar. Estamos de acordo en que existe esa necesidade de máis profesionais, esa necesidade de traballar na mellora da atención pediátrica de Galicia, pero iso creemos que debe de facerse con criterios técnicos e dende o Sergas, facelo o Sergas, pero en colaboración coa Sociedade Galega de Pediatría, en colaboración coa Sociedade de Pediatría en Atención Primaria e cos profesionais, cos xefes de pediatría, que son os que, de alguma maneira, poderían diseñar un documento para traballar nesa mellora. Non existe supresión de prazas, como di vostede, de pediatría, nin en Chantada, nin ningún outro concello. Dixo que Chantada se quedaba sin pediatra. O que existe é un axuste debido a esa falta de canteira de profesionais, como lle decía. A ausencia de pediatría en Chantada é temporal, mentre se realizan as sustitucións por esa falta de persoal, e ante esta situación o Sergas a verdade é que non permanece impasible, senón que está a traballar, como lle decía, en coordinación coa Sociedade de Pediatría de Galicia e cos xefes de servicio desta especialidade para que a atención sexa o mellor posible. O Sergas é consciente de que todo isto dá lugar e pode dar lugar a un incremento de carga asistencial, polo que tamén está a traballar para levar a cabo todos os axustes posibles, tanto na distribución das vacacións como no rediseño das xendas de traballo, para evitar unha carga desmesurada. Por outra banda, creo que compre decir que Galicia é unha das comunidades autónomas onde a cobertura de especialistas en pediatría en atención primaria é superior ao 90% e o 10% restante son atendidos por médicos de familia perfectamente formados para realizar esta atención con todas as garantías. Eu estou de acordo, como decía vostede, de que a atención na saúde dos nenos e das nenas require dunha certa especialidade, pero require, sobre todo, de capacidade facultativa da que eu non dubido de ningún médico de familia que a teña, non? Nin eu, nin o Sergas, porque así o está a manifestar.
esa especialidade da que fala e esa sensibilidade da que fala, pois tamén a poderíamos requerir en outros casos, en outros pacientes, como podría ser pois a atención a unha persoa sorda ou a atención a unha persoa con a discapacidade intelectual ou a atención a calquera outro paciente, bueno, pois, que teña outras circunstancias específicas, non? Mire, fala da planificación, vostede fala da planificación da formación de especialistas, pero é unha competencia, esa é unha competencia do Ministerio de Sanidade e a que as comunidades autónomas lle achegan as súas necesidades existentes, polo que o que vostede plantexa no seu primeiro punto penso que debería ir dirixido ao Ministerio e non á Xunta de Galicia. Así mesmo, tamén, se vostede se esmera en sensatez, eu penso que saberá que o que pide no segundo punto da súa moción non é posible, xa que, como lle dixen ao principio desta exposición, pois non existen facultativos aos que poder contratar. Polo tanto, o que parece máis axeitado é o que nosotros lle propoñemos, que é que o Sergas, a través en colaboración coa Sociedade Galega de Pediatría, pois traballe na elaboración dun documento de mellora da atención pediátrica na provincia de Lugo e en Galicia, no conxunto da comunidade autónoma. E xa, por último, no último punto da súa proposta, a verdade é que non entendo, ten que me disculpar, non entendo moi ben que é o que quere decir, se é que quere que se mellore o transporte para que os cidadáns teñan, é que non sei, non entendo o que quere decir, non sei se o pode explicar. Dito isto, e, bueno, xa resumindo, vendo que no fondo, o fondo da súa iniciativa, da súa proposta, é un obxectivo compartido polo grupo do Partido Popular, nosotros o que lle propoñemos é que acepte unha emenda de sustitución que xa lle presentamos e que indo na súa liña, bueno, pois, se me permite, nos parece máis realista e máis operativa. Serían 2 puntos. O primeiro sería manter o seu punto tal e como está, simplemente modificando instar á Xunta por instar ao Ministerio de Sanidade, que é o que ten a competencia neste tema, e o segundo punto sustituílo por instar ao Sergas e á Sociedade Galega de Pediatría e a Sociedade de Pediatría de Atención Primaria a que elaboren un documento de mellora na atención pediátrica en Galicia. Eu espero que poida ser aceptada esta emenda e, en ese caso, como o fondo mellorar a atención pediátrica na provincia e a necesidade de alguna maneira, Vai rematando. Se arremato, mellorar esa atención, pois non teríamos problema en votar a favor. Gracias. 6 minutos o vocero do BNG. Si, ben, eu vou empezar pola emenda que fai tamén o Partido Popular. Instar ao Ministerio de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade, efectivamente, é quen ten a competencia para decidir as prazas en cada comunidade autónoma, pero, bueno, dado tamén que son da mesma cor política o presidente do Goberno e a conselleira de Sanidade e máis o presidente da Xunta, xa non deberá facer falta este paso, non? E con respecto ao segundo punto, esa emenda de sustitución que dice instar ao Sergas e a Sociedade Galega de Pediatría e a Sociedade de Pediatría en Atención Primaria a que colaboren nun documento de mellora na atención pediátrica en Galicia, que non vai a pasar como os análisis das augas da playa da Área Longa, que despois non se corresponden para nada coa realidade. Está moi ben ali na página web, os análisis que fai Augas de Galicia, pero a xente vai por ali, é imposible que entenda os análisis, se primeiro viu a página web, non? Eu, sempre que se fai unha proposta aquí, sempre sale o Partido Popular, digo, sempre que se fai unha proposta, en temas de sanidade, por exemplo, pero en moitos máis temas tamén, pero concretamente en temas de sanidade salen como fiales escuderos a defender o que faiga falta. Aquí está todo perfecto. Aquí non hai problema. O problema dos pediatras inventárono os diputados do PSOE no Parlamento Galego, máis os diputados do Bloque no Parlamento Galego, porque a nosa parlamentaria Olaia Rodil fai uns meses tamén levou a problemática existente na provincia de Lugo. Nese caso eran os concellos de Corgo, Láncara,
Becerreá, Baralla, Páramo e as Nogais. Denunciábase tamén xa daquela que non se cubrían as baixas dos Sergas, que despois se derivaban a un Paco ou a outro, aquí o de Fingoi, bueno, que había prácticamente que andar con neno ou coa nena toda a noite por aí dun lado para outro. Outro tanto pasa en Alfoz e Valadouro, que dependen de Foz. Cando está de baixa a pediatra de Foz, pois, e dende Lienzo, se vamos a Burela ou a donde vamos, ou chegámonos a Mondoñedo ou a Viveiro, correndo cos nenos por esas estradas que hai pola zona. Nunha zona como é Castro, Cospeito e Outeiro, con 15.000 habitantes, que suman prácticamente entre os tres concellos, curiosamente hai un pediatra, curiosamente tamén no concello de Outeiro, polo que me dice aquí o meu compañeiro Ferreiro, atende un día, non? Curiosamente tamén é Outeiro un das poblacións desas tres que máis xente nova ten, non? Quero dicir, isto é unha retaíla que podemos ir por todo o país adiante, concretamente por toda a provincia adiante, e veremos como a realidade e o que palpan os veciños e veciñas non se corresponde co que acaba de dicir agora mesmo a compañeira Mari Teijeiro, non? E despois tamén está a situación dos traballadores da medicina, non? Hai médicos con traballos en condicións moi precarias, hai traballadores en paro, efectivamente, se as plazas as van a determinar desde Madrid, home, eu creo que non facía falta facer ese paso de instar desde aquí. Eu creo que, se ustedes o saben, pois o señor Feijóo xo deberá facer directamente, deberá ter peso para negociar, non? E despois outro dato que dá aí, que é a ratio esa, como Galiza está por riba da media da ratio do Estado. É que sempre vimos con eses datos tamén, é que estamos por enriba da media, non? Pero que é ratio de población solo? Non, señores, non. Isto non é Castela, ancha é Castilla, non, isto non é ancho, non, non. Non se poden dar os mesmos servicios nas mesmas condicións en Castela que aquí, iso ustedes saben, non? Claro, non é o mesmo un pediatra, pois, atender nunha zona rural de aquí, que teña toda a población concentrada nun pobo de Castela, home, iso ben o saben. Por iso, claro, iso é falsear datos. Iso é estar falseando datos. Igual que se falsean ou se dan falsas interpretacións das estadísticas da auga da playa da Arealonga, que, bueno, para a Xunta están todas moi ben, e a xente pasa así por ali, ou non sei. Quero dicir que un pouquiño máis de compromiso con esta provincia, e así sería eu ao Partido Popular, porque a realidade que ustedes ven non é a que ven os veciños e as veciñas. En temas sanitarios, en temas de servicios sociales, hai que ser bastante máis serios. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias de novo. Mire, a súa emenda non se vai a aceptar polo seguinte, vamos yo a explicarme. Podemos buscar e incorporar no primeiro punto, por se quere mencionalo. Pero nos propoñemos instar a Xunta de Galicia que estableza un plan que programe a incorporación progresiva nos próximos 5 anos de especialistas en pediatría, de maneira destacada en termos numéricos respecto de outras especializacións, co obxectivo de cubrir as necesidades xeradas polo déficit de pediatras na provincia de Lugo. Nos pedimos que se incorporen a traballar. Unha cousa é que se incorporen a traballar, que se creen plazas e, polo tanto, que atendan nos centros sanitarios. Outra cousa é que se creen plazas de formación, de residentes, etc., que sí lle corresponderá ao Ministerio, pero o Ministerio se ve que hai demanda, e aí están as boas xestións políticas que debe facer o presidente da Xunta de Galicia ou a conselleira ou quen corresponda, sí, evidentemente, pero non fai falta formalos a todos, Algún podemos ir buscar a Portugal e sábeno vostedes moi ben, que hai especialistas non só de pediatría, de outras especialidades que foron a buscar o traballo a Portugal porque en Galicia non se crearon as plazas que había que crear. Hoxe estamos na atención sanitaria que estamos. Digo eu que en canto creen as plazas, emerxen os pediatras que queren traballar en Galicia. Non fai falta esperar a que se formen todos. Por eso, esa parte non a podemos aceptar. Podemos, incluílo como engádega, instar tamén ao Ministerio de Sanidade, Servizos Sociais e Igualdade a que promocione a formación e, polo tanto, o incremento do número de especialistas que se forman en pediatría. O punto 2 e o 3
no 3, que ten alguna dúbida sobre que significa algo tan básico de que os servicios habrá que programalos, habrá que proxetalos de xeito que unhos se complementen a outros, porque poñernos o pediatra nun concello ao que non temos servicios públicos de transporte para ir, bueno, pois non é que non facilite a conciliación da vida familiar e laboral, senón que o millor é un torpedo para que esa conciliación se poida producir. Iso é o que pedimos, que cando se planifiquen os servicios públicos se fagan dun xeito o máis integral posible, de forma que unhos se complementen a outros. Ese punto non debe molestar a ninguén, porque debería ser a máxima de calquera institución ou calquera administración pública. En canto ao punto 2, que vostede di que o sustituamos o de instar a Xunta de Galicia que cubra con contratacións as baixas e vacacións dos especialistas en exercicios do Serga, e propónnos que instemos ao Sergas e a Sociedade Galega de Pediatría e a Sociedade de Pediatría en Atención Primaria que elaboren un documento de mellora na atención pediátrica de Galicia. Mira, se ese documento pon un pediatra en Chantada dentro dunha semana ou no Corgo para atender os nenos de Baralla tamén na semana que ven, vale, pero o documento non atende nenos, Entre que elaboren o documento e aproben o documento e diseñen o plan e aproben o plan, vai a pasar algo parecido co da residencia, que vostede ven aquí a sacalo que non sei que ten que ver con isto. Pero pobres dos veciños de Chantada, como tiñan que esperar pola resposta da Xunta de Galicia o que esperaron os veciños da residencia, porque entonces estes nenos non van a necesitar un pediatra, van a necesitar un xerontólogo. Iso é o que vai a pasar, porque se 8 anos despois ainda teñen o proxecto e a execución, botémoslle outros 8 anos tirando polo baixo, os 14 anos da atención pediátrica vanlle moi lonxe. Algún xa ten traballo e xa ten fillos que levar ao pediatra, e o mellor de Chantada sigue sin haber pediatra todos os días ou como Dios manda. Entón, de verdade, aceptolle se quere incorporar no punto 1 instar a Xunta de Galicia e o Ministerio para o asunto da formación, pero coa máxima de que nos próximos 5 anos se cubra o plantel de pediatras necesarios para atender os nenos e que, lle insisto, non fai falta que se formen todos, que os hai formados, pero traballando fora de Galicia, porque aquí non tuveron a súa oportunidade pola planificación que houbo dende a Xunta de Galicia. E o resto mantémolo íntegro. Supoño que tanto a Sociedade Galega de Pediatría como os Sergas estarán elaborando documentos continuamente sobre a planificación e a programación do servicio. Senón, pois, a verdade sería un pouco preocupante tamén. Que nos preocupa a nós? Bueno, pois que estes dous casos e outros que non se repitan, ou que non se volva a producir, e que, pois, neses concellos nos que non hai servicio de pediatra, non teñan que andar de un lado para outro, e naqueles que o hai que non o perdan, porque se queremos que os nenos vayan a moito menos, o mellor que podemos facerle é sacarlle a atención sanitaria. Entón, sí que podemos xa ir poñendo o cartel de liquidación por cierre en moitos povos e en moitas parroquias desta provincia, que é o que está pasando. Entón, buscando solucións para os problemas inmediatos que temos, como é o de Chantada, pasa porque se sustitúa nas súas vacacións ou na súa baixa a quen ali ocupa a plaza. E non esperemos a que dentro de 2 anos se produzca a xubilación definitiva, non? É que como ten a plaza e como está de baixa, non podemos cubrir a baixa, non hai profesionais, e non sei que, en 2 anos prodúcese a baixa, tal, e que non hai profesionais, amortizamos a plaza, e os de Chantada, pois a ver da onde levan os nenos. Que iso, previsiblemente, é o que pode pasar, salvo que realmente collan un pouco de respeto á movilización social que está habendo, que non é nada despreciable, 4.500 persoas apoiando a reivindicación da solución ao problema de pediatría, en Chantada 24 colectivos de diferentes índoles respaldando a xente que constituíu esa plataforma para tratar de dignificar e de recibir unha atención sanitaria pediátrica conforme á situación e á actualidade na que estamos vivindo, ou no caso de Baralla, 1.300 sinaturas nada máis e nada menos nun concello, pois cos habitantes que ten, que é unha cifra, dende logo, moi importante. Por iso, a nosa proposta é manter a moción tal cual a presentamos coa inclusión de instar tamén ao Ministerio de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade a que habilite a formación de máis especialistas.
3 minutos. O voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Si eu entendo o que di vostede, señor Santos, e é un tema que preocupa, non só lle preocupa ao Partido Socialista, sino que nos preocupa, eu penso que ao conxunto dos que estamos aquí, lle preocupa ao Sergas, ao Servicio Galego de Saúde. Vostede di que non acepta a nosa emenda, e eu a verdade é que o lamento, porque, vamos a ver, que instar a Xunta de Galicia que estableza un plan, ese plan non se vai a poder materializar se non existe canteira, se non existen profesionais. E as contratacións nas que vostede quere instar a Xunta de Galicia no segundo punto non se van a poder materializar sin ter ese plan. Por lo tanto, é que unha cousa que leva a outra. Por lo tanto, nosotros o que lle propoñíamos era unha proposta máis realista para ir dando eses pasos de cara a mellorar ese servicio de pediatría. Estamos de acordo na necesidade de que existe esa necesidade de máis facultativos na especialidade de pediatría. Estamos de acordo na necesidade de mellorar este servicio de atención pediátrica en Galicia, pero non podemos, se non acepta a esta emenda, nosotros non podemos votarlle a favor, porque é que vostedes se empeñan en turrar contra un muro e pedir imposibles. Vostedes sabe que si se elabora ese documento do que nosotros falamos na nosa emenda, non se pode poñer na semana que ven un pediatra en Chantada. Vostede o sabe e está pedindo imposibles. Entonces, eu lamento moito, pero non lle vamos a poder votar a favor. Gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Nada, simplemente para anunciar o noso voto favorable á moción tal cual a presentou o Partido Socialista, e tamén que, como mínimo, se duplicaran as plazas do MIR, pois avanzaríamos bastante no tema. Un minuto para rematar. Moitas gracias. He visto que cando se plantexa pedir á Xunta de Galicia solucións concretas e pragmáticas que den solucións rápidas e axeitadas á realidade na que se atopa a nosa provincia, o Partido Popular non se atreve a levantar a man. E pérdese neses discursos, non sei, debenlles dar na formación de verano estos tecnicismos ou esas palabrexas, en vez de recurte, reaxuste, etc. Un momento que, porque sabemos todos onde está Rajoy, que eu pensei que estaba aquí presentando ou dando unha roda de prensa despois dun Consello de Ministros, señora Teijeiro. Houbo recurtes en sanidade, non houbo incorporación de efectivos de persoal á sanidade, e non está habendo sustitucións por vacacións, non está habendo reposición por xubilacións, non está habendo nada, está habendo un deterioro que hoxe o sufren nas súas carnes moi directamente os veciños de Chantada e os de Baralla, pero que o acabamos padecendo todos. Eso pasoulle en Friol, xubilouse un médico, era unha cuestión temporal, non sei que, non sei canto, esperade, non pasa nada. A solución foi que outro pediu o traslado e onde había 5 quedan 3. Por iso é normal que os veciños de Chantada teñan medo a de que entre documento e documento, planificación e planificación, isto se cronifique, non teña solución e haxa que aplicar un tratamento paliativo para o que terán que desplazarse, dende logo, a outro concello, porque no seu, con 900 nenos, non van a ser atendidos polos Sergas. Non lles costaba tanto levantar a man e non lles costaba tanto dicirlle aos responsables dos Sergas ou da Xunta de Galicia ou do Ministerio, a quen queira, que son todos do PP. Se vostedes deberían ter fío directo con eles de dicirles, oye, por favor, que son 900 nenos que os necesitamos en esta provincia para poder seguir medrando e para poder seguir lindo cara arriba. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Noveno punto. Noveno. Moción do Grupo Provincial do BNG para que a Deputación de Lugo garanta que toda a información relativa aos procesos selectivos sexa publicada co tempo suficiente na página web da Deputación. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, pois, esperando ser máis breve,
a ver se non consumo 6 minutos, porque, dados os tempos que consumimos, ás veces oíndonos a nós mesmos, non me extraña que estes plenos susciten tanta interés por parte da cidadanía. Non? A verdade que ás veces somos, e falo en primeira persoa do plural, bastante pesados nas nosas intervencións, sobre todo no tempo que usamos. Ben, esta moción ven na liña que levamos xa dicindo nos últimos meses, nesta nova etapa do BNG na oposición nesta Diputación, donde dixemos que as propostas ou o noso traballo na oposición iba a estar dirixido, pois, en parte, polo propio acordo de goberno que tuveron no seu momento, que asinamos para entrar no goberno, que despois se malogrou tal acordo, pero, bueno, que iba a seguir sendo a nosa guía de actuación e, ao mesmo tempo, intentar ser a voz da cidadanía nesta institución. Non? É dicir, intentar traer aquí iniciativas que nos fixeran chegar, neste caso, cidadáns a nivel particular, que concretamente neste punto si se chegaron a nós para solicitarnos, non? Se podía facer algo ao respecto para mellorar este aspecto, non? No traballo da institución. Cuestión que tamén estaba no propio acordo de goberno que firmamos no seu día co Partido Socialista para traballar na Diputación, na liña de mellorar no posible todo o que é a transparencia, todo o que son os procesos de selección de persoal tanto na Diputación como nos organismos autónomos. Aquí fixémonos eco de unha queixa, de dúas queixas, de dúas queixas de varias persoas en cada caso, por exemplo, en uns procesos de selección donde a información ou os listados de admitidos provisionais se colgaban exclusivamente no tabuleiro da Diputación, incluso advertindo na propia publicación nas bases da convocatoria que só habería 2 días naturais, iso quer dicir que contan sábados e domingos, para posibles reclamacións. Cuestión que, unha vez pasados 2 días, se non había reclamacións, se pasaría xa ao listado definitivo. Bueno, isto, lóxicamente, calquera pode entender que non é moi nos tempos que corren e que os medios técnicos dispoñibles que asisten hoxe non é moi de recibo que unha persoa de Foz, unha persoa da Mariña, unha persoa do sur da provincia teña que acercarse todos os días aquí hasta a Diputación, a poder ser a última hora da mañá, para comprobar se salía ou non ese listado de admitidos para saber se teñía que reclamar ou non reclamar tal listado. Non parece-nos que non é procedente e que é unha proposta que se pode solventar facilmente, con certa facilidade, non costa ningún traballo, primeiro dar un plazo máis amplo para as reclamacións, desde logo dos días naturais non parece moi normal, e desde logo que non haxa absolutamente ningún aspecto desas convocatorias, deses procesos selectivos, que non se colgue, por exemplo, a parte de outros medios que se poden utilizar, na página web para que señan consultados por calquer persoa que esteña interesada evitando ese tipo de cuestións. E tamén algo similar aconteceu, está contrastado ademais, na selección do ben empregado, donde se produciron discrepancias entre os listados que se publicaron de puntuacións e logo os listados de axudicacións dos postos de traballo. É dicir, axudícase o posto de traballo a persoas que estaban, ou a unha persoa concretamente, estou pensando en un caso que comprobei, que estaba de octava ou de novena no que é na puntuación. Cando os intermedios, de forma lóxica, viñeron a preguntar as razóns, pois díxose que fora un erro, que pode pasar, evidentemente, seguro que foi así ademais, pero, lóxicamente, cando se produce un erro nun aspecto tan sensible como son os procesos de selección de persoal, hai que explicalo e débese volver a publicar, por neste caso, as tablas de puntuación debidamente rectificadas, explicando por que se produciu o erro. E máis, na discusión normal, neste caso, que se deu entre as que viñan a pedir explicacións e as persoas que se atenderon, pois viñas a dicir que a solución para isto era non sacar o listado de puntuación e así evitábase que outro ano se pudieran cometer este tipo de erro, cousa que non nos parece de recibo. E insisto, todo proceso, todo acto que se poida dar nunha selección de persoal debe estar sempre publicado con toda a transparencia e toda a claridade neste caso na página web e, insisto, ademais medios que se poidan poñer a disposición. Nós, dende o BNG, estamos convencidos que este tipo de cuestións para nada presupoñemos unha mala intención, ni moito menos, senón que creo que é algo que
que está a acontecer, que está contrastado e que se pode solucionar con facilidade. Co cal, instamos nesta moción ao Goberno neste caso a que actúe para que isto non se repita e no futuro se poida dotar desa transparencia que tanto necesita esta institución, como as demais, por suposto, pero neste caso estamos falando da institución, e sobre todo que a ciudadanía avance en ver, en creer que realmente os procesos de selección de persoal nas administracións públicas, neste caso na Diputación de Lugo, son transparentes e non hai ninguna sombra de dúbida sobre o seu funcionamento. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, sobre este asunto eu creo que a cousa é fácil de entender. Estamos de acordo totalmente coa moción no sentido de que, lóxicamente, se debe mellorar a páxina web e os mecanismos tecnolóxicos que ten esta Diputación para dar transparencia aos procesos selectivos, particularmente, como ben falou, despois das queixas que di vostede haber recibido durante o proceso ben empregado, do plan ben empregado e demais. O que si é certo é que o Partido Popular xa en abril xa presentou unha moción falando e denunciando as queixas xeralizadas que existe por o funcionamento da páxina web do Concello, non só nos procesos selectivos, senón basicamente en todo. É dicir, a páxina web do Concello, a páxina web da Deputación de Lugo, xa dixemos naquel momento, é unha páxina web totalmente servil aos intereses partidistas do partido que goberna. Nin siquiera a páxina web do Partido Socialista creo que sea tan partidista como esta, que debería ser unha páxina institucional. O que pase que daquela parece que non estaban de acordo, agora parece que empezan a dar pasos nese sentido. Tamén nos congratula moito que sea o BNG o que diga que esta Deputación, que xa ven advertindo que ten unha pésima imaxe na contratación. Claro, pero isto non pasa desde que vostedes deixaron o goberno, pasa desde fai máis de 8 anos, e se leva así denunciando durante fai moito tempo. Bueno, que vostedes agora non estén no goberno, empecen a falar da mala imaxe da Deputación, da mala imaxe da contratación deste ente e de outras moitas cuestións relacionadas ca imaxe desta Deputación, congratúlanos. Alégranos incluso que hayan tido que dar o paso de pasar á oposición para empezar a ver esas queixas da cidadanía, que xa existían antes, por certo. Levan moitos anos existindo, pero antes non as vían. Agora venas, pois ben vidos á luz. En todo caso, pola nosa parte, nesto, igual que en outros máis dos contidos que ten esta páxina e que ten a imaxe desta institución, pedimos transparencia, pedimos, dende logo, outra imaxe dun servicio público e non totalmente sometida aos intereses partidistas de quen goberna. Alegrámonos deste cambio de postura e que vayamos dando pasos nestas melloras. Palabra ao Partido Socialista. Buenos días a todos e a todas. Bueno, extrañame esta coincidencia tan unánime entre os dous partidos da oposición, pero teño que decir que detecto varias cousas. Primeiro, que a maioría das cousas que dice, a maioría non, todas as cousas que dice a moción simplemente non son verdad. Simplemente non son verdad. Quero acabar pronto con isto. Todos os procesos de selección de personal que se fan na Diputación pasan por o Boletín Oficial da Provincia, pasan por a página web e pasan por o tabloide de anuncios. Absolutamente todos. Con todos os requisitos da legalidade ao respecto. Hai algún lapso que comete o portavoz do Partido Popular cando fala do Concello e volvese a equivocar cando fala da página web dos Concellos, porque ao mellor algo lle sona a él de que en moitos concellos da provincia eso pode estar sucedendo. Desde logo, na Diputación de Lugo non está sucedendo eso. E aquí a publicatoria na página web faise cada vez que hai un proceso, por suposto no Boletín Oficial da Provincia, e no tablón de anuncios. E no tablón de anuncios sin escondelo detrás de outras propuestas que ali hai, que a todos nos chegou algunha vez algunha referencia a algún concello concreto que facían esas cousas. Eu entendo que esta moción o Bloque Nacionalista Galego, o amigo Ferreiro, equivocouse e tiña que haber presentado nos concellos. A mellor no seu concello, igual lle fai falta isto, noutros concellos por aí, non o sei. E aquí, na Diputación de Lugo, non é o caso. Absolutamente todos os procesos selectivos
se fan desa forma. E máis, de casi todos os procesos se pode constatar de que hai moita xente que participa no eso. É certo que os procesos non son fáciles. En algún caso, incluso, debido á dificultad das probas, hai xente que non aproba. E hai algún caso que quedou desierto. Bien, algún caso concreto, en algún tema moi especial. Pero, por decir que non cumplimos a legalidade, non, nós estamos cumplindo a legalidade al 100%, e máis en este caso concreto. Cual en principio non votaremos a favor desta moción, vamos a abster, porque entendemos que xa estamos facendo isto e efectivamente coincido, aunque só sea nesto, co portavoz do Partido Popular, en que isto se leva facendo así desde hai bastantes anos. Eu xa levo uns poucos aquí e desde hai bastantes anos se fai así. Non sei se todas as administracións poden dicir que as entradas no organismo, e desde logo o Partido Popular non pode dicilo, son con convocatoria de acceso libre. Non hai concurso a oposición, son oposicións abertas. Nos procesos de selección do personal desta casa, en outros tempos, recórdolles que nós algunha vez ya anunciamos, incluso con varios meses de anticipación, quen iba a aprobar os procesos. Non sei que non lles gusta que lle recordemos estas cousas, pero hai que recordarlas, porque pasoulle a ustedes. Con varios meses de anticipación, lle dixemos quen iba a aprobar os procesos, co cual eu non sei a que ven a sumarse a este tema cando, de verdad, hai información máis que suficiente en tempo e forma. Nada máis, moitas veces. A palabra ao portavoz do Partido Popular. Perdón, do Bloque Nacionalista Galego. Desculpe. Ben, non sei o portavoz do Partido Socialista en que ve a coincidencia que a miña intervención e o que dixo o Partido Popular, pero, bueno, creo que un pouco agás que dixo que iba a apoiar. Eu penso que outra non houve ninguna. Eu penso que aquí non se entendeu ben o que estamos dicindo, para nada. E non ten nada que ver, desde logo, ca moción que se debatía no seu momento sobre a páxina web no seu conxunto. Aquí non é un problema de páxina web, para nada, para nada. É un problema de poñer a páxina web ao servicio duns procesos de selección. E incluso falamos da parte técnica, non se pode confundir unha cousa da outra, para nada. Nós naquel momento falábamos e dábamos a razón en certa medida ao Partido Popular que había que mellorar cuestións da publicidade institucional na páxina web, pero ao mesmo tempo non se pode ser hipócrita, non se pode estar pedindo unha cousa na Diputación e levando anos e anos negándose a regularlo desde a Xunta, como se levaba solicitando desde o BNG. Por eso, naquel momento, non apoiamos a moción, non porque ao mellor non fora necesaria, e, dende logo, non tiña nada que ver co que aquí estamos a debater. E non é algo que se nos acorda agora porque estamos na oposición, é que eu insisto, estaba colgado, non sei se sigue. Naquel momento colgouse na páxina web o acordo que asinamos o BNG e o Partido Socialista para o goberno da Diputación nesta legislatura. E un dos puntos, dous puntos concretamente, iban dirixidos á mellora dos procesos selectivos nesta institución. O sea, non é algo que se nos viñera agora como unha iluminación do Espírito Santo porque estamos na oposición. Non. Xo mantuvemos e impuxémolo ou propuxémolo no acordo de goberno que tiñamos asinado e seguimos a mesma línea. Bien. Eso en canto á intervención do Partido Popular. En canto á intervención do Partido Socialista, eu creo que, de verdade, que confunden a proposta. É que é unha cuestión técnica. Claro que supoñemos que é legal, só faltaría que as propostas non foran legales. Só faltaría. Claro que son millores e con máis transparencia que a que se fai en moitos concellos, por suposto. Eu no meu concello tamén fixen esta proposta máis, incluso indo bastante máis alá. E seguirei no facendo no que me quede de legislatura se sigo de concelleiro. Por suposto, seguirei traballando nese aspecto. E non pararei, además, que lle fai moita falta. Pero iso non quere dicir que aquí se detectas algún problema nos aspectos técnicos do funcionamento da selección que non se pode poñer encima da mesa e se pode corrixir. É que é tan difícil colgar un listado de admitidos nun proceso na páxina web. É tan complicado que se está pedindo. É algo tan raro, algo tan extraño. É algo tan complicado pedir que unha persoa non teña que vir desde a Mariña a ver todos os días o listado porque só hai 2 días para poder reclamar se é o caso. Como a máis lle pasou xa neste caso concreto, nun caso concreto lle pasou nunha ocasión que se quedou sin poder reclamar. Eu creo que non é tan difícil. Aquí non estamos falando de que non se cumpla a lei, de que non cumpla os requisitos formais, non, para nada. Estamos que hai cuestións que se poden mellorar
que é fácil de facelo, que se investiron moitísimos cartos nas novas tecnoloxías nesta institución, co cal hai que sacarlle rendemento e poñer ao servicio da ciudadanía. É colgar un listado e deixar os días que son razonables, unha vez colgado en algo que poidas acceder da tua casa para que se poida reclamar. Eu creo que non é nada complicado. Ou cando hai erros no traballo, se publiquen as correccións correspondentes nun sitio que vexa todo o mundo. Nada máis que eso. Non se pide nada máis que eso. De momento. Lembro que se hai pendente, por unha outra moción que logo se retirou desde o BNG, un traballo para facer unha proposta a este pleno sobre cambios que se poidan facer tamén no aspecto de millorar os procesos de selección de entidade, sempre no aspecto positivo, sempre no aspecto de millorar, que creo que é o que temos que aspirar todos e todas nesta casa, non? Que hai concellos e institucións que ainda é peor que na Diputación? Segurísimo, estou convencido, pero aquí estamos tratando de mellorar o que pasa na Deputación. E, insisto, esta moción incluso se refire exclusivamente a cuestións técnicas. Non é complicado, pero alguén ve razonable de verdad que haxa que vir todos os días mirar un tableiro de anuncios hoxe en día e que haxa só 2 días naturais para poder reclamar. Alguén pode defender iso? Non vexo como se pode defender tal cousa. Nin siquiera por unha cuestión de urxencia. Pode impedir que eso se colgue nunha página web e serían máis días hábiles, en términos de días hábiles, para poder reclamar, que é algo que cae de recibo. Encima, aquí tampouco había urxencia por ningún lado. En fin, eu creo que é bastante lóxica, constructiva, de mirar cara adiante, en fin, eu xin un aspecto para que non se apoie, sinceramente. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, moi rápido. Bueno, en primeiro lugar, volver mostrar a nosa satisfacción a que o BNG recoñeza a imaxe que se dá e que se ten na ciudadanía de moitos procesos nesta institución. Tamén saludar as propostas de melloras da páxina web da Deputación Provincial, que sí que ten que ver moito co que dixemos antes, porque sí que existe un profundo malestar en moitos ámbitos e, sobre todo, tal e como tuvemos a iniciativa no seu momento, da forma de enfocar moitas das novas que diariamente se dan desta institución con fondos públicos para ensalzar o goberno e atacar directamente ao principal partido desta institución, que neste momento lidera a oposición, decirlle que nos fai gracia, por decirlo así, que vostede fale de fallos técnicos. Non hai ningún fallo técnico. Se non se colgan unha serie de datos é porque non se quere. O que falta é vontade. Xa non sei o fundamento desa falta de vontade. Se se pretende entorpecer a transparencia, se se pretende entorpecer o coñecemento e o acceso rápido a todos os cidadáns, e particularmente os interesados nestes procesos, ou que é o que se pretende. Pero de fallos técnicos, nada, señor Ferreiro. Fallos técnicos, nada. Fallos técnicos son outra cousa. Con respecto ao representante do Partido Socialista, eu simplemente, diríalle que debería ter un pouquiño máis de humildade, porque decir que nesta institución o 100% se respeta a legalidade nos procesos selectivos e noutra serie de cuestións administrativas, pois mire, hai sentencias que parece que dicen o contrario. Debería telas en conta. Debería telas en conta antes de afirmar con tanta rotundidez e tanto sobramento que aquí o 100% todo legal. Pois non lle certo. Nos apoiamos esta mellora na página web, como seguiremos insistindo noutras melloras que creo que son necesarias, que creo que son boas, que creo que non deberían perxudicar a nadie, senón que beneficiar aos ciudadanos desta provincia, dende logo a todos os interesados nestes procesos selectivos que, lóxicamente, a estas alturas e co custe económico que para esta institución teñen os avances tecnolóxicos, creo que non é de recibo o trato que se lles dá en moitos casos, e particularmente, tal como dixo o BNG, que non o dice o PP, que o dice o BNG, tal como se di no caso desta última promoción do Plan Ben Empregada. 3 minutos o vocero do Partido Socialista. Bueno, eu quero insistir no mesmo. Non sei se parecía moi contundente o que eu dicía, pero sigo insistindo en que se fai os procesos de selección de personal son con todas as garantías de legalidade e de plazo necesarias. Mire, vou ler un pantallazo da página web que me pasaron aquí, que eu dou por feito que funciona ben. Entendo que todo é millorable nesto, pero concretamente no caso que nos ocupa. Podemos falar de máis, pero vou coller 2 ou 3 para decirvos. Un diplomado en relacións laborales. Publícanse as bases que se establecen para a selección de personal, as bases específicas do puesto, lista provisional de admitidos e excluídos no tribunal de data de tal,
resolución de tal fecha que resolva aceptar a renuncia dun vocal do tribunal. Cualificación da proba de conocimiento específico e citación para a proba práctica. Cualificación da proba práctica e citación para a entrevista. Cualificación de proba de galego, etc. Resolución da presidencia co listado temporal dos admitidos dun ingeniero técnico de obras públicas. As bases, a convocatoria, a resolución da presidencia co tribunal, etc. A lista de admitidos do proceso, etc. Si queredes falamos do ben empregado, en donde se refuerza cada vez que hai un ben empregado destos, se refuerza con personal en archivo e con personal para o tema das pruebas de selección. De outros departamentos se leva para isto. Algúnha prueba feitas últimamente. Maquinista conductor. 4 meses e 27 días, desde o inicio do proceso hasta o final, con todas estas informacións que demos. 1 mes e 18 días. Un enxeñeiro técnico de obras públicas. 3 meses e 8 días. Un técnico de xestión. 1 mes e 11 días. E un contrato en prácticas. 1 mes e 6 días. É dicir, todo iso é o que se fai no proceso desde que se plantexan as convocatorias hasta que se realiza a última publicación cos admitidos. Ahora mismo hai varias plazas con convocatoria xa fijada, podo lerlas, un técnico en sistemas informáticos, un técnico superior en aplicacións informáticas, un técnico medioambiental, un contrato en prácticas de ingeniero técnico agrícola, un peón da granxa, un técnico superior en administración financeira e contabilidade e un técnico superior en guía de asistencia turística. Todo eso está no tablón de anuncios da página web e no boletín oficial da provincia. Nos milloraremos todo aquilo que sea millorable e estea dentro das nosas posibilidades, pero máis non damos. Eu creo que está ben e insisto no mismo, non é por levarlle a contraria. Isto está ben desde hai bastante tempo. Antes non estaba ben. Aquí se entraba co proceso ese conocido de todos de primeiro creamos la plaza para, como diría un compañeiro meu que xa non está, po bicho, despois preparamos o sistema e terminamos facendo unha oposición á carta por un concurso no que todos os méritos os ten aquil que, concretamente, en moitos casos, vos digo, que nós, no caso que nos ocupa, anunciámoslo con 3 meses de anticipación quen iba a aprobar. O sea que eso todo corregiuse, eso todo non existe agora, hai transparencia no eso, e, desde logo, non votamos a favor porque non reconocemos que se estean facendo malas cousas. Propósito de facelo millor todos os días, pero isto non neste ámbito, en todos, nós, na acción de goberno, intentamos cada vez que facemos un proceso intentar superarnos por siguiente. Esperemos que isto mismo, ao largo da provincia, en onde se fan moitas contratacións, a nós tamén nos chegan queixas, como grupo político, aunque non é unha misión que me afecte a min, pero esperemos que no resto de administracións fagan o mismo que estamos facendo nós. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Nada, moi breve. Decía o señor diputado agora que antes se facía de outra forma, que, bueno, durante 24 anos prácticamente o número de procesos que houve nesta casa foi nulo, por decirlo de unha maneira, non? É difícil incluso de criticar os procesos selectivos porque non sabía, literalmente. Pero, bueno, é igual. En todo caso, dúas cuestións moi rápidas e moi concretas. Eu, cando falamos dentro do BNG, que a imaxen, a percepción, máis que a imaxen que hai da ciudadanía dos procesos de selección na Diputación non é a mellor posible, non é boa, peden de logo a dos concellos non é mellor, do primeiro ao último, sin excepción. E máis, eu penso persoalmente, creo que alguén vai ter que tomar medidas na administración local para meterlo dentro dos procesos selectivos, non? Porque eu creo que sería para falar largo e tendido en todos os concellos, é o que permite facer a administración local a hora de seleccionar, non? É unha auténtica
barbaridade nos tempos que corren, esa falta de transparencia, esa falta de ética incluso que se dá na maior parte ou senón en todos os concellos da provincia. Bueno, que quede claro que estamos falando de cuestións de mellora técnica, que volvemos ao mismo. Os procesos só discutiremos noutra cousa que está pendente, en como son os procesos selectivos. Aquí estamos falando en cuestións técnicas, pero é que máis? Vótese o que se vote aquí hoxe. Acordemos o que acordemos, eu estou convencido que isto posiblemente non volva a pasar. Estou convencido, de verdade o creo, Inda que se intente dicir que todo vai moi ben, que todo vai perfecto, eu estou convencido que eso de sacar unha convocatoria, un listado só no tableiro de anuncios, e só con 2 días naturais para poder reclamar, que eso non vai volver a pasar. Estou convencido. De verdade o digo, Estou convencido, a pesar de que outras propostas aquí aprobadas non se executaron e se levaron adiante. Eu creo que nesto, despois de traer este tema aquí, que é o obxectivo ao final, non? O obxectivo é mellorar o funcionamento da institución, estou seguro que iso non vai volver a ocorrer, e desde logo, se ocorre, pois será a nosa obrigación denuncialo e sacalo á luz pública para que se vexa que non hai vontade de corrixilo. Pero, insisto, estou convencido que isto non vai volver a pasar. Ben, pasamos logo á votación. Votos a favor da proposta. Abstencións. Queda aprobada a moción. En 10º punto. 10º. Moción do Grupo Provincial do BNG para que a Deputación de Lugo recupere e volva a poñer en marcha o programa de actividades culturais denominado Cultura Aberta. 6 minutos o vocedo do BNG. Bueno, pois volvo a tocar na min outra vez. Bien, un pouco na liña da anterior, é unha moción parecida, que ven defendendo os dous aspectos que dicía antes. Por unha banda, o traballo ou que defendería o BNG se estuvera no goberno, e por outra banda, facéndonos eco de suxestións ou queixas, dependendo dos casos, que se nos fixo neste aspecto nos últimos días, semanas, días. Incluso, e máis, dende o BNG fixemos a crítica pública oportuna cando vimos que este programa non se levaba a cabo este ano, e íbamos a deixar así, a realidade é esa, pero foi precisamente esas queixas que nos fixeron chegar desde distintos ámbitos da cidadanía o que nos fixo traer isto aquí, cando menos para falar sobre o tema e intentar convencer, neste caso, ao goberno de que rectifique e cambie a súa postura. Eu, por facer unha pequena lembranza de por que defendemos isto dende o BNG, non só agora, senón durante 9 anos ou 8 anos e pico que estuvemos compartindo o goberno, o Cultura Aberta para nós foi un dos proxectos bandeira ou estrela, por así decirlo, do que era a promoción na área de cultura da Diputación. O Cultura Aberta permitía ou dáballe unha vía, a cidadanía para poder disfrutar dunha amplísima gama de espectáculos culturais de todo tipo, para todas as edades e para todas as sensibilidades. O éxito de asistentes así o dicía. Dicíamos unha compañeira que levou isto durante bastante tempo que houve algún ano, cando aquí nos xardíns da Diputación, que había hasta unha media de 300 persoas diarias atendendo os espectáculos, falo de media. Co cal é algo inaudito, é algo que creo que avala perfectamente a boa calidad do programa. Pero é que non só era positivo para encher esas tardes de verán, noites de verán, para a cidadanía da cidade de toda a provincia, senón que tamén permitía que moitos creadores culturais tuveran unha vía de salida para as súas producións, algo que nos parecía tamén moi importante. E ese programa, xunto con outros que se levaban adiante desde a área de cultura, estou convencido que foi o que provocou a dinamización que se produciu na provincia de Lugo durante os últimos anos, que en términos numéricos non ten nada que ver ese aumento de persoas que se dedicaban a actividade
cultural non ten nada que ver co que aconteceu nas outras provincias. Nese sentido, tamén cumpría un papel moi importante, insisto, o Cultura Aberta xunto con outros programas tamén que se diseñaban e se executaban desde a propia área de cultura da Diputación. E logo, e non menos importante, había unha terceira cuestión tamén que foi o de, fai xa desto, claro, 10 anos, no 2007, creo lembrar, o de abrir as portas da Diputación e que a cidadanía pudera entrar a ela. Falábamos antes da imaxe ou da percepción que ten a cidadanía da Diputación, pois este programa tamén permitiu que a Diputación se abrira á cidade, á xente da provincia, que pudera vir aquí, pudera disfrutar de espectáculos culturais de calidade, pudera pasear polos seus pasillos, en todo caso, que pudera ver que aquí non se comía ninguén, todo o contrario. O magnífico edificio que temos, poder sacarlle o máximo rendimento a él, en este caso, que se producira esa interacción que é tan necesaria entre as institucións e a cidadanía que mantén esas institucións. En todo caso, a demanda é clara, que se recupere ese programa, que se recupere esa programación cultural, porque en todo caso non hai absolutamente nada que polo que fora sustituída todas esas actividades culturais que había durante os meses de xullo e agosto. 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Moitas gracias, presidente. Aínda que xa avanzada a mañá, bo día a todos e a todas tamén. Vou a comenzar cunha frase que creo que vai a ser o resumen de toda a intervención. Non reproducir exactamente a programación cultural que o BNG viña levando a cabo na área de cultura non quere dicir para nada ter abandonada a programación cultural na cidade de Lugo e na provincia de Lugo. Está claro que hoxe atendemos a criterios diferentes ante esta moción. Vostedes veñen aquí a defender con un posicionamento firme o que fixeron en etapas anteriores e, evidentemente, a criticar o que fai o goberno actual. E o goberno actual ven aquí a dar explicacións da evolución non só do programa Cultura Aberta, senón da totalidade da programación cultural que se ven adaptando aos novos tempos e se ven evolucionando tamén en relación coa realidade orzamentaria actual. Na actualidade, co Plan Único, os concellos teñen máis autonomía ca nunca para diseñar a súa propia programación e os colectivos sen ánimo de lucro tamén poden manter os seus programas de actividades e de eventos gracias ás achegas de concorrencia competitiva que se levarán á Xunta de Goberno nos vindeiros días e programas como o Circuito de Teatro Aficionado, que si se mantén, e programas como son as demostracións de cursos de artesanía e as demostracións ou programas como Musiqueando, exemplos que tamén se manteñen. Todos estes programas facilitan a programación cultural dos diferentes colectivos de toda a provincia e en todos os concellos. Eso sí, este ano temos un plan único que respeta esa autonomía local para facer a programación cultural que cada concello desexa. Non seremos nós quen de impoñer a programación nos distintos concellos. Eso sí, vamos a manter o carácter central da Diputación na cidade de Lugo. A maiores de todos os programas nomeados, a Deputación de Lugo mellora a programación e implementa novos programas. Algúns deles tamén se recuperan, abandonados nos últimos tempos, como foi o Musicaz. Lévanse a cabo concertos de música clásica neste mes de xullo, ao mellor vostedes non tiveron constancia delo. Levouse a cabo un ciclo de concertos, o Ágora Sons. Levouse a cabo o primeiro Festival Internacional de Blues, Museum Blues, na cidade de Lugo. Por certo, cunha repercusión amplia e con amplias felicitacións tamén por parte dos veciños da cidade de Lugo e da xente que se achegou dende fora para vir a Lugo como punto de encontro central do blues en Galicia, recoñecendo así tamén moitos medios de comunicación. Tamén se levan a cabo outros novos, como son o 17 graus Ribeira Sacra, e consolídanse anteriores como Resurrection en Viveiro. Son fundamentales este tipo de programas que consoliden unha programación dun ano para outro que sexan un referente non só para os veciños e veciñas da provincia, senón un atractivo tamén para aqueles que veñen de fora e así supoñan, ademais dunha apertura cultural, un revulsivo económico para as localidades que o reciben. O propio Ágora Cultural, que é o que evoluciona o Cultura Aberta, polo seu contido e pola súa calidade, ten unha programación similar ao que viña sendo o Cultura Aberta.
espectáculos para público familiar, maxia, danza, teatro, música, malabares, esos martes e os mércores en 2 funcións, a mediodía e a tarde, o serán concertos os xoves e música tradicional os venres. Todo isto, eso sí, en diferentes enclaves da cidade, en 4 plazas, para mellorar a accesibilidade dos veciños a toda a cultura, non pechándoa e non limitando o acceso nin un aforo cerrado. Ademais disto, complementando a programación que xa a cidade de Lugo ofrece para todos os visitantes e para os seus propios veciños, non facendo contraprogramación ao que fan outras administracións. Polo tanto, na cidade de Lugo, a cultura, na nosa provincia, está máis aberta ca nunca. A programación é máis amplia, inclúe máis disciplinas, atende a un público máis plural e non limita espazos nin aforos. Polo tanto, eu atribúo a esta moción precisamente a precipitación, porque tamén son consciente que no momento en que a presentaron houve unha serie de comentarios nas redes sociais non demasiado preocupantes e vostedes presentaron esta moción lóxicamente en aquel momento sin coñecer para nada cal era a programación cultural que se iba a desenvolver en sustitución ou en complemento ou en desenvolvemento dese cultura aberta que viña estando presente nos últimos anos. O Ágora Cultural inclúe 20 actuacións de diferentes disciplinas artísticas en espacios abertos, en plazas da cidade, e para promover a cultura e dinamizar tamén os barrios. Polo tanto, lamento que se laien e que haxa, non sei como dicilo, certa morriña pola ocupación dun espazo que era o edificio da Diputación, pero tamén lles quero lembrar que tiña certos riscos de seguridade, incluir un programa como Cultura Aberta soportando uns pesos de carpas, tarimas, actuacións e público, tal e como podemos ver, creo lembrar na época de goberno da señora Candia que houve que apuntalar os garaxes e mesmo ano pasado que non podendo facelo aquí por motivos de seguridade, tivemos que facer a contratación a toda presa cando vostedes deixaron o goberno e trasladalo a outro espazo. Por certo, a Plaza de San Marcos non era suficiente para albergar esa carpa. Polo tanto, creo que é unha etapa superada, o que estaba claro é que non íbamos a pecharnos e deixar de facer programación, todo o contrario, e superada esa etapa e as dificultades con que nos atopábamos, pois levamos esta programación a outros lugares, neste caso, as plazas. Superada esa etapa, veñen os novos retos e nós decidimos apoiar tamén ao mesmo tempo a nosa cultura e tradicións, ao mesmo tempo que ofrecemos programación diferenciada e novidosa. Hai que traer tamén a cultura que ven de fora, é importante para abrir as fiestras. Resulta tamén enriquecedora. E a clave do desenvolvemento, o igual que acontece noutros eidos, tamén pasa na cultura por ver cousas novas. Estamos convencidos de que a Diputación sigue aberta a todo o público. E no caso cultural estamos máis abertos que nunca, tendo en conta, ademais, que se afrontan pagos pendientes na área de cultura que veñen dende anos atrás e unha reducción de orzamento por todos os presentes coñecida dado a reducción de ingresos do Estado. Eu creo que a programación cultural responde, como fixo en anos anteriores, ás demandas da cidadanía da nosa provincia. Nada máis polo momento. Grazas. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Señor Ferreiro, como lle acaba de decir agora a diputada de Cultura, todo va bien. Funcionan a las mil maravillas, la programación es moi buena e ustedes xa non son útiles. Ustedes estuveron os anos no goberno, parece ser que aportaron moi malas ideas e en canto os apartaron do goberno, pois o que intentan é cambiar as cousas. Pero a verdade é que non para ben, a verdade é que non para mal, e como que a coherencia que intenta ter este grupo político, sempre que se traen a este pleno mocións constructivas e que eu creo que poden ser positivas, pois van contar con o noso apoio. É dicir, parece ser que o primeiro que non lle gustaba do seu programa Cultura Aberta era o nome, parecía o nome que viña ca firma do BNG, e entonces sustitúyeno por outro, que máis menos parece similar, agora chamanlle Agora Cultural 2017, e o tema que vostede falaba de que abrían as fiestras da ventana durante o bipartito, que abriran a institución, bueno, o único que chegaron a abrir foi os xardís. Para entrar na institución, pois había que vir con invitación. Pero nin eso siquera. Agora parece ser que o que se fai é volver pechar eses concertos que estaban nos xardís da Diputación e que os levamos pois á cidade de Lugo.
Ademais, fa unha programación desde a área de cultura, parece ser que, como sempre, a tarde, arrastras, con prisa, a proba está en que a presentan o mismo día 19 que xa se celebra o primeiro concerto. O sea, o que se vota aquí de menos é que haxa unha programación cultural axeitada, que se dé a coñecer, que se aprobe. É dicir, nadie sabe canto se dedica a este programa cultural agora 2017. Nos, por máis que miramos nos presupostos ou nos acordos de Xunta de Goberno, non existe eso, será unha información que nos poderá dar agora a diputada. Sí, sabemos que levan 24 actuacións nas que se mete música, teatro, maxia, percorridos por o camiño primitivo, pero, de alguna maneira, ese cultura aberta que puxeran en marcha parece que é cultura pechada para o resto dos concellos da provincia. É dicir, aquí chegou a haber programas como Cultura sobre Rodas ou Cultura Aberta nos concellos, onde o resto dos concellos da provincia, de algún xeito, aínda que moi minoritario, podíamos, de alguna maneira, por lo menos solicitar, ahora nin eso. Cultura Aberta sustitúyese por Agora Cultural 2017, firma a señora Basadre e a señora diputada un convenio para Lugo, e ela nos dice que para o resto dos concellos que xa temos o plan único, que no plan único metemos todo, agora resulta que a Diputación co plan único nos despacha a todos, o Concello de Lugo tamén ten plan único, señora diputada. Por lo tanto, eu creo que é positivo que eses programas que podían, de alguna maneira, traernos esa pincelada de cultura co apoio da Diputación ao resto dos concellos, que se volvan a implementar. E por iso é o que pide o BNG. O BNG pide que se restituya ese programa Cultura Aberta e eses outros programas que tamén chegaban ao resto dos concellos, e como nos entendemos que esta área o que fai é discriminar o resto da provincia e centrarse en Lugo Capital, que, por certo, ten un magnífico presuposto e que eu creo que podría resolver, eu entendo que a Diputación, sobre todo, debería axudar os pequenos concellos, usted o despacha todo co plan único e, por tanto, eu creo que é necesario, primeiro, programar con tempo, non presentar o mesmo día que hai o primeiro concerto. Segundo, aclararnos canto é o custe destes 24 actuacións, conciertos que vai haber na cidade de Lugo e, de alguna maneira, poder crear un programa cultural destinado ao resto dos concellos que tamén podamos concurrir a él, xa non sei se no caso de Lugo cun concierto directo, pero, bueno, por lo menos de outro xeito poder acceder e que a cultura chegue a todas partes da provincia, chegue dunha forma pública, chegue dunha forma comunicada e non desa maneira un pouco sesgada. Se nos collemos últimamente a axenda do presidente da Diputación e dos diputados todos do equipo de goberno, vemos todos os días presentacións en Lugo, cando non unha 3, cando non 2, e parece ser que a provincia, por o equipo de goberno non existe, por lo menos no plan cultural, e, por tanto, eu que animo é a que abra a Diputación ao resto da provincia, que non se quede só con Lugo, que nos parece moi ben que axuda a Lugo, e neso vai contar con o noso apoio, pero Lugo somos todos. E, por tanto, simplemente adiantarlle o noso voto favorable a esta petición que fai o BNG, porque entendemos que é positiva, que ven co ánimo constructivo de poder dinamizar culturalmente a provincia e, por eso, contará con o noso voto favorable. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Goberno. Perdón, do BNG. Xa non. Bueno, vamos a ver. Ten razón a señora Porto que realmente se ve que temos criterios diferentes á hora de entender o que é unha programación cultural totalmente diferentes. Hoxe vino máis claro que nunca, non? En todo caso, por unha banda, hasta casi me alegro que quede claras esas diferencias, non? E que quede claro que ela pensa, ou que desde a área de cultura, perdón, que non supoño que non sea unha cuestión exclusivamente persoal, se cree que o espazo que enchía o Cultura Aberta está sendo cheo agora. Nós creemos que ni por asomo, pero, bueno, que lo explique a cidadanía, se o entende, pois seremos nós equivocados, ou que lo explique aos propios productores, que se o entenden, pois seremos nós equivocados. Eu alégrome de que haxa esa diferenciación, porque, dende logo, eu creo que non ten calquer parecido ca realidade do que era o que significaba a Cultura Aberta nesta provincia, nesta cidade, é pura coincidencia, non? E eu estou de acordo que traer xente de fora é positivo, por suposto. Outra cousa é que eu creo que a Diputación aí sí que estaría competindo con outras administracións, porque xente de fora xo traen as gallas tanto o Concello de Lugo como a propia Xunta, como, bueno, a Consellería, etc. Non? Sobra que entrega xente de fora. O problema está na produción propia.
que non ten saída en moitos casos, non? Que non ten forma de poder poñer ante o público a súa propia produción. E aí é onde ten que actuar dun xeito activo a propia Diputación. É o papel que estaba a cumprir dunha forma, de verdad, creemos que moi positiva e insistimos en que foi un dos maiores acertos que tuvo o BNG no que foi a xestión nos seus anos de goberno, non? De fora sobra, desde os medios de comunicación hasta a espectáculos culturais en directo. É que non sobra, que non a meten por todos os lados. Por todos os lados o temos. Agora, que un produtor, un artista, unha persoa que quere salir expoñer a súa obra teña a oportunidade de facelo xa é moito máis complicado. E aí é onde temos que actuar dun xeito activo. Logo hai outra cousa que sí me preocupou bastante na intervención da señora deputada, que é cando fala da realidade económica e do plan único, non? Primeiro, a realidade económica sí é certo que houve un descenso nos ingresos da Diputación, pero tamén é certo que os ingresos ou os cartos de remanentes foron superiores ao ano 2016. Co cal, o global do orzamento se saltarou foi moi pouco, e máis, este é posible que saltarara cara arriba e non cara abaixo. Iso por unha banda. Pero por outra banda, e é o máis grave de todo, de que eu saiba hasta agora, hasta o último céntimo que se empregou no plan único era diñeiro xa orientado aos concellos. Eran fondos destinados exclusivamente aos concellos. E en ningún momento se viu en ningún lado que un euro de deportes, de cultura, de asuntos sociais, de emprego, do que fora, se desviara a incrementar o plan único. Os 20 millóns que están no plan único eran cartos dos concellos, que xa iban destinados aos concellos. E máis, hoxe ainda metemos ou aprobamos 2.700.000 euros máis, tamén destinados aos concellos. É dicir, que calquer recorte que se faga en calquer outra área é por unha intencionalidade ou unha decisión política. En este caso, témome, e polo visto así vai ser, que cultura, unha vez máis, vai ser a gran sacrificada nos orzamentos para desviar diñeiro, ou desviar fondos que iban a ser investidos en cultura para outras cuestións que son lexítimas de defender, pero que se diga é que non se lle bota culpa ao plan único, porque, insisto, o plan único está dotado única e exclusivamente con cartos dos concellos. A min que alguén me corrixe que me diga unha partida que aprobamos reducir para meter cartos no plan único. Eu creo que non, E máis, polos datos que estou falando de memoria, creo lembrar que no ano 2016 que eran 24 millóns de euros ou 23 e pico o que se destinou aos concellos. O plan único é de 20. Dicir, señamos claros, non? E señamos realistas, expliquemos a xente o que hai. Se queremos recortar, recortamos. Pero non porque vayan para o plan único, senón para metelos noutra cousa que, insisto, que é políticamente lexítimo a súa defensa. Eu ratifico que é totalmente imprescindible, por as razóns que expuxemos, a recuperación deste plan e chamaría unha vez máis a que recapaciten e o poñan en marcha de novo porque creo que a cidadanía da provincia o necesita. 3 minutos o vocero do PSOE. Ben, vou empezar polo final. En todas as áreas de goberno da Deputación de Lugo hai partidas para os concellos e esas partidas son con cargo plan único, señor Ferreiro. Non é que se lle reste cartos a ninguna partida, é que simplemente xa están reservadas para o plan único. Iso é o primeiro que debemos entender todos. Segundo, os 4 millóns de euros, números redondos doulle, de reducción de orzamento que ten esta Diputación, como dixen antes, porque caeu o cómputo total dos ingresos do Estado, afecta a todas as áreas. A de cultura tamén. A de cultura tamén. Dito isto, decir tamén que todos os artistas que pasaron pola área de cultura, da disciplina que fora, foron atendidos debidamente. Non hai ninguén esperando para ser atendido, nin recibido. E moitos deles fixeron as súas exposicións, presentaron os seus traballos e actuaron, sin ningún tipo de problemas. A lectura, ao mellor, vostede non a fai tampouco. Por outra banda, cando eu decía, me refería ao plan único, referíame ao plan único como unha fórmula para que os concellos decidan cal é a programación que queren ter, sin impoñela dende a Deputación Provincial, que si ten unha programación propia, non pode ser de outro xeito, pero non lle leímos impoñer aos concellos cando eles teñen autonomía e cartos para poder facela. E isto está demostrado. Se nos vamos ao plan único e vemos o que pediron os concellos a través da área de cultura, incluso asumiron
incluso asumiron moitos eventos que viñan sendo organizados por asociacións ou por colectivos sen ánimo de lucro, e métenos para o plan único, para axudarlles. Polo tanto, eu creo que non iba tan desencamiñada no que dixen, que non coincide coas palabras que vostede dixo a continuación. O espazo da cultura aberta está sendo ocupado. Durante este mes de agosto, vostedes din que o facían durante 2 meses, non era así, era de 15 a 15, polo tanto era un mes, máis ou menos mantemos a programación, e creo que incluso se ve prolongada, porque se tivo durante moitas tardes e seráns do mes de xullo, e vai estar durante todo o mes de agosto, 4 días á semana. E si se fan cousas no resto da provincia tamén, señor Ferreiro, ao mellor non coincidimos nos gustos, eso tamén ten certa lóxica, pero si se fan cousas no resto da provincia. Citeillas antes e non as vou a repetir agora. Atendendo o voceiro do Partido Popular, bueno, primeiro facerlle unha puntualización. O programa non se chama Agora Cultura, é Ágora Cultural, Ágora significa plaza, polo tanto, ese é o significado do proxecto. Levo acento no primeiro A. E eu o que lles animo é a que pidan a documentación, que pidan ese expediente, para que vexan vostedes cales son as 20 actuacións, a maiores de poder comprobar o que costa e o que non costa, as actuacións, a produción e demais, que o pidan e que o vexan, e que vexan que si hai disciplinas diferentes e que hai para todos os gustos e para todos os públicos, e decirlles tamén que, dende logo, é infinitamente máis económico, porque non temos esa contratación durante un mes completo de unha carpa tarimada con equipos montados permanentemente para ocupala tan só durante uns días a semana. Si hai produción, pero, dende logo, ten un custe inferior que o que viña habendo. Temos que adaptarnos, evidentemente, á realidade orzamentaria coa que contamos. E co plan único adícanse case 350.000 euros aos concellos para que poidan facer a súa propia programación. E iso non impide que a Deputación colabore a maiores. Non o impide, pero, dende logo, eu repito, defendendo a autonomía local e crendo que son os concellos e cada un sabe das súas necesidades, e eu son dun concello pequeno, pero que ten unha fonda actividade cultural, marcada, ademais, sempre non polo apoio das administracións, sino pola iniciativa social, creo que é unha fórmula boa para que cada concello desenvolva a súa programación. E non todos teñen que ser uns calco dos outros. Cada un vaise a diferenciar por aquelo que máis cultive. Haberá os que se decanten polo teatro, haberá os que se decanten pola música clásica e haberá os que o fagan por outras disciplinas. Pero, dende logo, aí nós non lle imos a impoñer a ningún concello a programación cultural. E si se fai en Lugo sin esquecernos do resto da provincia, porque vostede tamén decía que Lugo ten plan único, sí, non para actividades culturais. E non o facemos nós, o plan único exclúe as actividades culturais para o Concello de Lugo. E non o facemos nós porque sexa Lugo da nosa cor política, que xa sei que ese é o argumento fácil e o que vostede vai a utilizar. Facémolo porque Lugo é unha das cidades que máis medra en turismo e é un revulsivo e é un atractivo, ademais, para todos os da provincia. Cando veñen os nosos amigos, os nosos familiares, supoño que vostede, que é un concello pequeno como a min, lle pasará o mismo. A onde vimos? A Lugo. A lo menos algunha vez durante o ano e durante o verán. A onde van vostedes? Seguramente se acheguen a Monforte, porque é un referente na comarca, e os que viven máis cerca da Mariña probablemente se acheguen a Viveiro ou a Foz. Iso é lóxico, pero facer unha cousa non quere dicir abandonar a contraria, simplemente os concellos máis pequenos agora teñen outras posibilidades que a dotación económica que hai precisamente a través do plan único, sin pecharse en banda para nada a Deputación a hora de axudarlles. E en canto á consolidación cultural, pois eu lamento que non lle satisfaga esta nova programación, pero, dende logo, o Cultura Aberta, tal e como estaba e con esa añoranza de ocupar unha institución para fins culturais, poderíamoslo seguir facendo, non cumpliríamos coas medidas de seguridade, teríamos algún risco e, en todo caso, creemos que abrir a cultura precisamente é sacala, poñela en espazos abertos, non limitar o aforo das persoas que queiran achegarse. A programación gustará máis ou menos, pero, dende logo, os contidos son moi similares aos de anualidades anteriores. Moitas grazas. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Mire, o Partido Popular, a programación cultural que levou o BNG nesta Diputación, pois a verdade que non nos gustou moitas veces e que a matizamos. Pero hai iso que dice, detrás de mí vendrá quen de bonará,
e todavía nos gusta moito menos a programación que leva adiante o goberno do Partido Socialista, co cual, señor Ferreiro, astor fixeron vos. Mire, o Partido Popular, cando accedeu ao goberno desta institución en pleno brao, tiñamos que sacar adiante programas culturales. E, aínda que nos costou moito poder facelo adiante, mantivemos o programa Cultura Aberta. E mantivémolo con todas as consecuencias e mantivémolos cos problemas que usted falaba, das carpas, da seguridade do garaxe. Pero, bueno, o usted o que nos ven a decir é que preguntemos canto costa o programa. É dicir, home, eu creo que se usted é diputada de Cultura, eu creo que está ante o plenario desta institución, ou non o sabe, ou cando menos, o debería facilitar, salvo que esteamos falando dunha cousa secreta, dunha cousa a medio saber, ou que ainda non o sepa. Porque, efectivamente, en ningunha xunta de goberno o temos, non temos ningún proceso de contrato, nin moito menos. Co cual, eu creo que cando un comparece ante o pleno da corporación, se ten unha información e se lle pide, é o sitio onde a ten que dar. Por tanto, creo que non lle custaría tanto decila o custe que ten iso. Pero, bueno, en cuyo caso, como usted parece ser que a transparencia funciona como portal de transparencia que está totalmente obsoleto, pois teremos que pedirlo por escrito e, ao final, pois intentaremos enterarnos do que podamos. É dicir, mire, explicou o señor Ferreiro bastante ben. O Plan Único a Concellos, cando se negociou entre os tres grupos, había uns gastos, e eu coincido co señor Ferreiro, é diñeiro dos concellos, que creo que era unha xusta necesidade. Pero entre os gastos fixos que había que meter neso por o acordo dos tres grupos estaba o Plan de Empleo, estaba o Plan de Obras e o SAF. Ao revés, o tema cultural estaba limitado a un tope de 8.000 euros por concello, pero houve concellos que non puxeron programación cultural porque non era de obrigado cumprimento. Por lo tanto, a miña pregunta é, ustedes da súa área ten algún programa de cultura destinado á provincia? Vemos que ten un destinado ao Concello de Lugo. Vemos que co Concello de Lugo arregla todo. Pero a pregunta é, pa a provincia non hai nada. O sea, porque no Plan Único, moitos concellos non se os obrigou, nin se exixiu meter programación cultural. Usted nos fala de que, claro, tuvo que adaptarse a unha realidade presupuestaria. Eu entendo que a realidade presupuestaria é moi boa. Hoxe, no primeiro ou no segundo punto da orden do día, falamos de que o exercicio 17 genera unhos remanentes de 5.300.000 euros. E que ustedes os distribuíron como mellor entenderon. E este grupo facilitou que pudera ser así. Pero se teñen unhos remanentes dentro do exercicio de 5.300.000 euros, non parece moi acaído que cerren ou achiquen programas culturales que levaban a cultura por o resto da provincia. Eu non sei onde saca usted o dato de que Lugo é a cidade que máis crece en turismo. Claro, é dicir, mire, claro, se é na provincia de Lugo é que é a única cidade que hai. Pero se usted colle datos de crecemento de outros geodestinos como a Mariña ou a Ribeira Sacra, verá que non para nada son certos. En cuyo caso, insístolle, ten diñeiro, porque se generan 5.300.000 euros de remanentes, diñeiro ten magníficos destinos turísticos, non todos vimos a Lugo cando podemos vir, pero hai vida cultural máis alá de Lugo, hai vida cultural nas vilas, hai vida cultural nos concellos, nas comarcas, e, por tanto, eu creo que usted debe facer unha programación para atender esas necesidades en todos os concellos, non só de Lugo se vive. E, por tanto, señor Ferreiro, creo que trouxo unha moción a caída, creo que trouxo unha moción cunha realidade que, unha vez máis, pois, os concellos da provincia, a Diputación nos dá a espalda, e, por tanto, no sentido en que se poda reforzar e poda volver a haber unha programación cultural da que disfruten todos os veciños da provincia, pois vai contar con o noso voto favorable. Moitas gracias. Para rematar o... Ben, lembrar que aquí estamos falando de cultura, non estamos falando de turismo. Turismo é outra área. En todo caso, se queren facer investimentos en turismo para promocionar unha cidade, unha comarca ou que sexa, que se faga coa programación ou co traballo nesa área, non con cultura, non? Eso por unha banda. Por outra banda, a ver, de que eu saiba, o diñeiro que había en cada unha das áreas destinado aos concellos nada tiña que ver ca programación cultural neste caso. Para nada. E o que é a cantidade, que non lembro canta era, 200.000 euros, quero lembrar, de cultura destinada aos concellos, de eso non iba nada para a cultura aberta, nin para a cultura sobre rodas, nin para ningún tipo de programación cultural. Pero ese era un apartado aparte que eu insisto que a ese non se lle tocou. E se toca é porque se quere, non por outra cousa. A parte diso, e aí
sí que podo ter algo de razón o señor diputado do Partido Popular, se se fai co Concello de Lugo, porque non se vai facer con outros concellos? Claro, o Concello de Lugo ten o mesmo orzamento en números redondos que a Diputación. Creo que ten suficiente orzamento para facer unha programación cultural, se quere, non? É función da Diputación volcar toda a programación cultural ao Concello de Lugo? É función da Diputación de Lugo subvencionar o Ar de Lucos ou San Froilán? Eu penso que non. Claro que temos disparidade de criterios e seguiremos tendo, porque aí eso nunca nos vai parecer ben, para nada. O Concello de Lugo levou 500.000 euros do Plan Único. O Concello de Lugo levou unha subvención excepcional de 1,5 millón de euros para 3 anos. É dicir, que eu creo que chega bien sin que encima a Diputación, a área de cultura da Diputación, teña que estar investindo cartos na programación cultural para o Concello de Lugo. Terá que facelo cunha visión moito máis amplia por criterios xerais e para toda a provincia. E o que se faga na cidade de Lugo, facelo con criterios xerais, insisto, para promocionar os artistas que non teñen outra salida, para dar unha visión ou unha oferta que non se dá noutros lados, etc., etc. Non para repetir o mismo, creo eu, non? Bueno, en todo caso, o éxito ou o aforro económico, verémolo cando comparemos o que custa, e habrá que sabelo antes ou despois, e comparalo co que custaba a cultura aberta, e, sobre todo, comparado custe e público. Aí é onde veremos realmente se isto sale rendible ou non sale rendible. Nós, do MNG, pensamos, evidentemente, que non. Primeiro, que non se substituiu, que non sustituye para nada o que era a cultura aberta. E segundo, que encima non vai ser rendible en termos da relación económica e público, porque por unha das razóns que é obvia, a publicidade é completamente nula e ninguén se entera do que está habendo en ningún lado, senón que pasa por a lei de casualidade. 3 minutos. Estou perdido. Xa está rematada, non? Pensei que era a segunda volta. Pasamos logo á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. 11º punto. Neste punto hai unha proposta de sustitución, non sei se queren debate, se pasamos a... Queren debate? 6 minutos o vocero do Partido Popular. Probablemente non sexan necesarios, pero sí que me parece importante explicar a iniciativa, non? Dicía antes un dos meus compañeiros que liderábamos a oposición. Eu, a veces, creo que este grupo, máis que liderar a oposición, suple a falta de xestión do Goberno. E creo que neste caso, ademais, é un bo exemplo. Levábamos demandando o arranxo de estradas provinciais nos últimos 10 anos. Levamos nos orzamentos unha petición de que se incrementaran a dotación para estradas provinciais e agora, agradecendo, por suposto, a implicación de todos os grupos políticos, damos un paso máis, está moito máis preto de ser unha realidade, a aprobación dun plan provincial plurianual de estradas. Somos unha institución con moitos quilómetros de estradas, din que a que máis quilómetros ten de España, e cunha orografía do terreno e cunha climatoloxía que moitas veces nos impide ter a rede como nos gustaría. Seguramente iso sempre foi así, pero o que é indiscutible é que para poder tela nun mínimo estado necesítase un orzamento. Creo que a proposta, hai unha emenda de sustitución que foi negociada por parte de todos os grupos políticos en donde se asume ese carácter plurianual, se concreta unha acción para este exercicio de 15 millóns de euros e se acorda tamén para a elaboración e para o seguimento, é dicir, para continuar nesa concreción do plan provincial, da creación dunha comisión en onde todos os grupos políticos vamos a ter a oportunidade de expoñer as necesidades e a obrigación entre todos de buscar un consenso. Creo que é un paso importante, creo que era unha demanda, ademais, dos veciños e veciñas. Ben, é verdad que non de todos os concellos, hai concellos que teñen a rede viaria provincial en moi bon estado,
e hai outros concellos pois, que levan bastante tempo sin atender, e, como decía, entre a orografía e a climatoloxía, pois o coxe un pequeno bache, pois dentro de poucos meses acabase convertindo nunha fochanca intransitable. Non? Por poñer algún exemplo, pois as zonas de costa, eu non vou ocultar que vou certamente asustada non? Polo pouco apego e polo pouco orgullo que sinten algúns diputados da nosa costa, das nosas playas, e que incluso pois arriesgan a imaxe turística dunha zona absolutamente preciosa, non? A que visito sempre que teño ocasión e que vexo, ademais, como os veciños e veciñas desta provincia e de outras partes de España pois teñen a ocasión de disfrutar. Pero esa sensibilidade que a veces aflora cando se trata de atacar a un alcalde do Partido Popular ou un alcalde que foi do Partido Popular ou algunha xestión dun goberno do Partido Popular, pois non se ve, por exemplo, no estado das vías provinciais. Eu voto en falta que precisamente non houbera unha maior implicación nas zonas turísticas, que xa non se trata de mellor imaxe, que tamén, pero tamén se trata de seguridade, non? Momentos como o fin de semana pasado, a pesar de que o tempo non axudou demasiado, pois algunhas das zonas convírtense realmente en intransitables, non? Necesítase un investimento, unha aposta clara e decidida. Podría citar moitas delas, algunhas da Ribeira Sacra. Moitas delas, ademais, foron obxecto de unanimidade tamén nesta institución, neste órgano en concreto, e, sin dúbida, en moitos concellos que de maneira recurrente pedían que as estradas provinciais se arranxasen. Eu ben sei que con escasos recursos, pois, aínda que se xestionen moi ben, pois todo se acaba. Pero creo que se asumimos executamos con celeridade o coxe, todo parece indicar que vamos a chegar a acordo, pois notarase tamén novamente, igual que se notou co Plan Único, pois o paso desta legislatura na provincia, que ao fin e ao cabo é para o que estamos, non? A veces coincidiremos, outras veces discreparemos. Esta legislatura, sen dúbida, foi absolutamente atípica dende o punto de vista político, pero tamén foi atípica dende o punto de vista de chegar a acordos. E creo que hoxe, si remata como parece que vai rematar, pois é un día tamén histórico no que as estradas provinciais se refiere. Neste primer turno, nada máis. 6 minutos sobre o do BNG. Sí, nada, brevemente, para decir, bueno, unha vez chegados a un acordo, nós, desde logo, que non vamos romper o consenso, máxime cando sempre defendimos que deberá haber un plan provincial de estradas, tendo en conta tamén a difícil situación da provincia, eses 4.000 kilómetros, non? O que dicimos sempre que é a provincia do Estado que máis kilómetros ten. Falábamos pola mañá antes do pleno de que hai un estudio feito para ver cales estarían en condicións de transferir e todo eso. Bueno, pois nesa comisión de seguimento que se incluiu aí ou donde seña, xa dixamos pola mañá, ver rapidamente ese estudio feito ao respecto, non? Xa sei que vai ser complexo, incluso por parte da Xunta. Outras administracións van ser reacias a admitir outras estradas. Os concellos xa sabemos o que van a pedir. Da mar arranxada para poder asumila. A ver a relación coa Xunta tamén. Falábamos tamén pola mañá que había moitas estradas que realmente tiñan que ser xa da Xunta no momento en que se fixeron, non? Poñíamos o exemplo da que se vai arreglar Trabada Barreiros. É unha estrada que tiña que ser da Xunta xa no seu día, pola dimensión que ten pola dimensión, pola anchura da calzada e tamén pola longitude, que son máis de 20 kilómetros, me parece. E nada máis. E, efectivamente, as estradas da Diputación da Costa son as primeiras nas que se ponen os ollos. Tan pronto empeza a vir o bon tempo, pois nos concellos de Ribadeo, de Fode, de Barreiros, de Xove, é onde máis se nota. Eso non é culpa tamén aos alcaldes, porque ao mesmo tempo, no meu concello, que aínda non estaban limpias as da Diputación, tampouco estaban limpias as estradas locais do concello. E seguro que lle pasou a Mondoñedo tamén a vostede, Elena Candia, porque eu estaba vendo nas redes sociales todos os días fotos de veciños que denunciaban como estaban as estradas locales de Mondoñedo. Quero dicir, non é problema
única e exclusivamente da Diputación. A Diputación ten máis problema porque tamén ten máis kilómetros. E despois, eso xa, o delegado de obras, en este caso o presidente tamén, pois terán que decidir se hai que empezar antes pola Ribeira Sacra ou hai que empezar antes pola Mariña. Os dous son sitios turísticos. É unha situación complexa. Haberá que ter máis maquinaria e empezar moito antes e contratar moito antes. Eso, desde logo, pero tanta prioridade ten a Mariña como ten a Ribeira Sacra. E seguro que estaban na mesma situación as dúas. Pero tamén os concellos, ou Fonsagrada, ou a Ulloa, recorremos toda a provincia. 3 minutos o voceiro do Goberno. Perdón, 6. Xa me quero, presidente, quitar tempo. Se pode reducirlo. Vaime sobrar tempo porque o tema está xa consensuado, acordado. Quixera sacar daqui o tema das transferencias que non ten nada que ver con isto, dese estudio e deses traballos que se han feito na pasada legislatura, onde se había chegado incluso a un acordo de 100 e pico de kilómetros para transferir da Xunta de Galicia a Diputación e viceversa, que era kilómetro a kilómetro, e tamén quixera sacar o tema do desbroce, porque é certo que vai con moito retraso, problemas de adxudicación, o sistema que se fixo tampouco é o mellor. Estamos vendo como empresas que obviamente é un proceso aberto, de todo o país se presentan aquí, cando se adxudica, pois, miran as dificultades que teñen, renuncian, a renuncia administrativamente chega tarde e crean os problemas en este momento. Incluso temos 3 zonas que non temos quen desbroce, que esperemos solucionarlo nos próximos días. Pero eu o que quería era, primeiro, darlle as gracias aos dous grupos, porque, bueno, como diputado delegado de Vías e Obras, sempre defendín, incluso cando estaba na oposición, que o estado das carreteras necesitaba recursos. É certo que daquela, hoxe parece, se cuadra moita xente, que este crédito extraordinario de 15 millóns de euros é unha cantidad desorbitada. Pois esa era a cantidad que manexaba o Partido Popular cando estaba no goberno. O sea, a media para carreteras dos anos 2000, vou poñer para diante, rozaba os 15, 14, 16 millóns de euros, que era unha cantidad moi importante, inda que non se vira repercutida. Eu quero aquí tamén dicir que no histórico da Diputación, no ano 2005, tiñamos 60 kilómetros de aglomerado. Hoxe vamos cerca de 2.500 e eu espero que con este impulso, que, repito, parece unha cantidad moi importante, pero ao final estamos falando que ben vida sea, 300 kilómetros de aglomerado aproximadamente. Non vai a dar para moito máis, e falando dun ancho de 4 metros, quero dicir que aquelas carreteras que teñan 8, xa habría que ir descontando dai o que teñan 6. Ese é o estudio que está feito e o que vai dar. Benvido sea, a ver se chegamos aos 2.000 kilómetros de aglomerado, quedaríanos todavía 2.300 sin poder botar aglomerado, pero tamén é certo que un estudio que se había feito fai un par de anos, habíanse clasificado as carreteras que vos quedou aí morto, en primarias, o sea, de primeira importancia, de segunda e de terceira. E atendendo a eso, e atendendo como hai unha comisión que eu espero que se reúna pronto, e as aportacións dos dous grupos que ao acordo CAI, pois poder facer un listado desas obras e unha vez que se faga a tramitación administrativa dos 15 millóns de euros, pois tratar de executalas. Este diputado vai intentar, e non quero que sea unha butade, que eses 15 millóns se gasten o ano que ven. Se hai nesa comisión acordo, non hai problemas, obviamente tamén terán que dar o visto bueno aos técnicos, porque pode haber carreteras que tamén temos moito interés algúns, pero que tampouco ten maior interés con respecto ao global da provincia. Solucionados esos problemas, tramitado o crédito extraordinario o máis urgente posible, repito, trataremos de os servicios técnicos de Vías e Obras a través dos ingenieros CAI de presentar os proxectos para que para que ao largo do ano que ven se podan executar todos eles e no ano 2019 que hai eleccións, pois podamos pedir todos outra vez outro crédito extraordinario de 15 millóns de euros e ir así hasta os 2.300, 2.400. Esa é a voluntad deste diputado e espero que se faga realidade. Nada máis e gracias a todos. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí. Compre puntualizar que este grupo o que solicitou foi un plan plurianual en donde sempre identificando unha cantidade a estudar plantexaba un investimento de 15 millóns de euros nos 3 anos ou nos 3 exercicios orzamentarios que quedan por executar. O 19 será o 50%. Esa era a nosa petición. Non podemos decir con cargo a que, porque, indudablemente, eses datos só os ten o Goberno e, a veces, encontrámonos
pois con situacións como a que vivimos hoxe no propio pleno, que hai mes e medio se nos decía que todo o máximo do que se podía dispoñer eran 20 millóns de euros para o plan único, e agora apareceron remanentes de 5,3 millóns. Hai que pedir, por suposto, que se hai recursos propios, pois que non se vai a un endebedamento innecesario, porque certamente os créditos hai que pagalos. Pero, dito isto, coincido en que isto é máis que un desbroce, coincido porque realmente tampouco ten nada que ver co das transferencias. Indudablemente isto está dentro da autonomía de cada administración competente, concellos, Xunta de Galicia e Deputación Provincial de Lugo. Isto é un compromiso da institución de dotarse de prioridade nos seus investimentos para arreglar a rede provincial. En este caso, ademais, no exercicio 2017, que xa estaban consignados a cantidade en torno a 5 millóns, agora o compromiso dun investimento de 15 millóns de euros. Esa é a proposta. Cos datos que explicou o deputado delegado, seguramente, se nosotros fósemos deputados do Partido Socialista, empezaríamos a decir que vostedes recortaron. Non o dixo o Partido Popular, dixo o propio Partido Socialista. A rede viaria, en algúns dos casos, foi absolutamente desatendida. Ben é certo, e sempre faigo esa mesma puntualización, porque se me están escoitando algúns veciños de algúns concellos, dirán que no seu concello todas están en aglomerado en quente. Pero como se trata de outra forma de xestionar, outra forma de gobernar, unha nova etapa nesta institución, iso é pasado, obviamente, onde xa está arreglado, pois serán deses 1.500 kilómetros en aglomerado en quente, e con eses números, indudablemente, pódese chegar ao final desta legislatura, non sei se co 100% do quilómetro de rede viaria provincial arranxado, pero, dende logo, cun porcentaje que o acercará bastante. Cal é o compromiso que asumimos hoxe? Que o investimento na rede viaria provincial vai a ser unha prioridade, que o cuantificamos po ano 17 e que, ademais, esa planificación de en donde invertimos con sentido común, compromiso que tamén asumimos todos na Xunta de Voceiros, vai ser dunha maneira razonable, dunha maneira con criterios defendibles e sin utilizar ningunha outra razón de por que un sitio sí e outro non. É indudable, donde máis visitas hai, donde máis circulación hai, serán das primeiras que nos demanden os veciños, pero iso, como está dentro do sentido común, non necesitará maior explicación. Dase un paso en asumir un compromiso cos veciños, porque, ao final, esa rede viaria provincial é moi extensa, pero tamén é moi necesaria, é moi vertebradora. Moitas das comunicacións entre vilas, entre concellos, é absolutamente clave unha carretera provincial. E, a veces que citemos os puntos turísticos, e para iso precisamente está a utilidade das institucións provinciais, non quere dicir que señan os únicos en atender. E, de feito, neste pleno tamén se veu que deses 5,3 millóns de euros, unha cantidade moi importante, case 1 millón de euros, iban a carretera para a montaña. A montaña na que, igual que o noso rural, defendemos todos, polo menos con titulares. Despois, en feitos como este, tamén se vai manifestando que queremos que sexa onde viva a xente se elixe vivir e que viva, ademais, pois cunhas condicións dignas, cunhas comunicacións razonables e cunhos medios en igualdade de condicións moi similares á cidade de Lugo. A Deputación Provincial de Lugo debe, precisamente, de apoiar os pequenos concellos. Escoitouse hoxe en moitas ocasións, pero, e remato xa, creo que, despois do Plan Único, é o maior acerto desta legislatura, estaremos cunha actitude absolutamente colaboradora e constructiva para que poidamos vertebrar con boas comunicacións a nosa provincia con este diñeiro e depositamos a confianza no deputado delegado, que supoño que terá presencia nesta comisión, en todo caso, para que xestione ca maior celeridade eses 15 millóns de euros para que o investimento se faiga canto antes. Moitas gracias. 3 minutos o BNG. 3 minutos. Quer dicir algo máis? 3 minutos o vocero do Goberno. Gracias, señora diputada.
A verdade é que coincido con vostede en algunhas cousas, noutra non, que non vamos a ter o 100% da red viaria aglomerado, eso salvo un milagro, e que xuntemos esos 15 millóns no 19 e outros 15 no 20 é literalmente imposible. Vámonos a acercar con moita suerte ao 50% da rede viaria provincial, que tamén é importante porque, repito, non é o mesmo unha carretera con moito tráfico que dá acceso ás playas, que une dúas localidades, que aquela que vai a un pueblo, que pasa o carteiro e o leiteiro e pouco máis. Esa é as cousas, creo que debemos deixalas claras e tampouco engañar os veciños desta provincia diciendo que con estes 15 millóns vamos solucionar e deixar a red viaria provincial impoluta. É imposible. Por eso lle decía, como neno que non chora non mama, por eso lle decía que viría ben que executalos para o ano que ven, e esa é a voluntade deste diputado, co cual os grupos o que teñen que ir pensando é facer as súas propostas para que podan ser revisadas polos técnicos en paralelo ca tramitación dese crédito extraordinario ou dos 15 millóns de onde salgan, pero eu creo que, polo que escuitei e conozco, vai ser difícil que sea de fondos propios, porque se gastou. Pero, bueno, eso, en este caso, é secundario, e sí que poden ir en paralelo a tramitación de buscar esos recursos, esos 15 millóns, ya a execución e o listado daquelas carreteras que se van a actuar para que despois os servicios técnicos desta Diputación de Servicios de Vías de Obras que teñen total predisposición a facelo e que viñan demandando isto fai tempo, podan executalo a maior brevedade posible, porque, por exemplo, podo dicir que os recursos que temos, eu espero que sean, para o ano que ven, os 15 millóns estos, máis outros 4 millóns que había xa están no presuposto, que se manteñen aí, porque o presuposto de 2017 neste momento está liquidado. O sea, está comprometido, está sin executar, porque obviamente están todavía obras para contratación, pero tanto de conservación como os 4 millóns máis este millón, que xa está tamén na carretera Navia Fonsagrada, está en contratación, podes decir que está comprometido e o que queda son un 5% para atender emerxencias ou problemas que se podan ocurrir na red viaria provincial durante inverno. Se sigue o cambio climático, obviamente vamos a gastar menos, pero se ven unha nevada grande ou se hai problemas de chuvias torrenciales, etc., pois vamos a ter que gastar, incluso se cuadra, ou quizás non chegue ese 5% e teramos que tirar do presupuesto do ano pasado. Pero, bueno, non vamos a adelantarnos o que hai. Eu recibo con agrado e satisfacción que os grupos chegáramos a un acordo en este tema, porque é unha demanda de todos cando gobernamos ou cando estamos na oposición, pero, repito, é un paso importante, pero tampouco é solución a todos os problemas da red viaria provincial, que non é só red viaria provincial propiamente dita, e temos todos, hai carreteras que terían que ser da Xunta de Galicia, de esa comisión de transferencias, ou incluso municipales, pero, bueno, é moi complicado hoxe decir e chegar a acordos para decir eu collo esta carretera para o ayuntamiento, esta para outro, foi unha política que se levou e que nos levou a ter unha red viaria provincial que, repito, se cuadra o 50%, non é red viaria provincial propiamente, sino que é municipal e incluso autonómica. Eso espero que no futuro se poda discutir e chegar a acordos con concellos e ca propia Xunta de Galicia e corrixilo. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Pois eu tamén reitero o agradecemento e puntualizo, como decía o voceiro do BNG en algunha das súas intervencións, que a labor da oposición é fiscalizar e controlar. Eu creo que nesta legislatura máis que nunca a labor da oposición tamén é liderar propostas que marquen un antes e un despois, e hoxe, sin dúda, é un exemplo deso que non se podría facer sin o acordo de todos vós. Así que, en nombre do grupo que represento, moitas gracias a todos. Ben, entón, aceptan a emenda e hai unanimidade. 12º punto. 12º. Moción do Grupo Provincial Popular para a creación dunha comisión de seguimento para o cumprimento do período medio de pagamento a proveedores da excelentísima Diputación Provincial de Lugo. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días. Bueno, non por ser o último punto do orden do día, é un de importancia menor. Preséntase esta moción a raíz dos últimos datos dos que temos coñecemento do incumprimento sistemático do período medio de pago a proveedores e das consecuencias que este incumprimento pode ter para esta Diputación e para os proveedores deste organismo. Como sabemos, a Lei Orgánica 9/2013 de control da débeda comercial no sector público introduce unha importante modificación na Lei Orgánica 2/2012 de estabilidade presupuestaria e sostenibilidade financiera co obxectivo de erradicar
a morosidade, controlar e reducir a débeda comercial e suministrar liquidez ás empresas mediante a reducción dos períodos medios de pagamento, incrementar a transparencia e aumentar a eficiencia na xestión das administracións públicas. Estableces así mesmo un plazo de 30 días máximo para cumplir con ese plazo de pago a proveedores. Posteriormente, o 30 de xullo de 2014, publicouse o Real Decreto 635/2014 que desenvolve a metodoloxía de cálculo deste período medio de pagamento a proveedores. Pois ben, estamos vendo que, según datos oficiais publicados polo Ministerio de Facenda, nos últimos meses, e xa dende un tempo bastante prolongado, a Diputación Provincial de Lugo ven incumplindo este período de pago de 30 días máximo que establece a lei, e así vemos como nos últimos meses, en xaneiro de 2017, este período foi de 47,27 días, en febreiro de 44,37, en marzo de 48,28, todos eles por encima dese plazo de 30 días. Isto, como podemos saber todos, supón un problema para as empresas, pero supón tamén un problema de legalidade para a Diputación, xa que se podería obligar a este organismo a facer un plan de tesorería e, ao mesmo tempo, reter a participación que lle corresponde nos ingresos do Estado. Este tema non é novo, xa no mes de xaneiro, na sesión extraordinaria que tuvo o 14 de marzo deste mesmo ano, 2017, pois facíase referencia a este incumprimento a raíz de unhas noticias que saíran na prensa, donde se poñía a Diputación de Lugo como a que máis demora ten no seu pago, no pago das súas facturas. Fíxose referencia por parte da portavoz do Partido Popular deste problema, e a resposta nese momento que teño aquí mesmo, que respondía a diputada de Economía, que o Goberno tomou medidas e reuniuse cos xefes de servicio para intentar axilizar eses pagos, xa que unha vez feita unha valoración do que tardan en cada servicio, vese que é no primeiro tramo de xestión no que máis se tarda. Polo tanto, que é unha responsabilidade de cada órgano xestor. Unha forma de eludir a responsabilidade que ten o Goberno do control é volcar esa responsabilidade nos propios funcionarios desta institución. Por estes motivos, consideramos que dun xeito totalmente construtivo poderíamos aportar tamén o resto dos diputados algo máis, crear unha comisión para, establecendo a maneira de funcionamento nesa primeira sesión e facendo a súa composición conforme a outras comisións, para, entre todos, tratar de minimizar este problema, de reducir ese período de medio de pago e cumplir co que establece a lei. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. 3 minutos ao Bloque Nacionalista Galego. Se é posible, casi prefería que intervira neste caso a diputada responsable da área. Por parte miña, obviamente, non? Entón, ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. Bien. Vou a ser moi breve, porque lonxe de preocuparse por crear unha comisión de seguimento para o cumprimento do período medio de pago na Diputación Provincial de Lugo, creo que algún dos que está sentado na súa bancada debería preocuparse máis por cumprilo donde ten responsabilidades de goberno e donde esa demora nos pagos por parte do Concello si causa enormes prexuicios nos provedores, dado que na súa maioría son pequenas e medianas empresas que evidentemente tenen menor solvencia e menor liquidez, porque adoptando medidas cando se teñen responsabilidades de goberno é como se defenden as persoas e os dereitos das mesmas, non pedindo dende a oposición o que é incapaz de facer cando ten esa responsabilidade de gobernar. Dito isto, teño que darlles unha boa nova, que vostedes solamente fan referencia ata os meses de abril, do período medio de pago da Diputación, pero no período medio de pago do mes de maio reducímolo ata chegar aos 30,95
días, este dato é público, e en xuño, no informe que se trasladará ao Ministerio agora neste mes, pois se sitúa en 28,02 días, cumprindo, por tanto, a normativa vixente. Aquí, pois, quero agradecer, xa que antes tamén facía referencia á circular que enviamos dende a miña área, pois quero agradecer a todos os traballadores das distintos servicios e particularmente pois tamén ao Departamento de Intervención, porque sei que a interventora neste caso pois fixo un importante esforzo e demostra, ademais, o dato que vou a dar agora, pois a súa xestión no que ela ten responsabilidades de goberno. É que desde que se aproba a factura ata que se paga, o período medio de pago é de 12 días. Polo tanto, eu creo tamén que dende o Goberno non eludimos as nosas responsabilidades, asumimos a nosa responsabilidade, pero evidentemente temos que tomar medidas correctivas e, por que non, nalgún caso, incluso coercitivas pola falta do cumprimento deste obxectivo. De feito, pois en marzo, como saben, fixemos unha reunión cos servicios que máis tardaban en pagar e logo enviamos unha circular informativa que facía referencia a todos os servicios coa finalidade de adoptar medidas concretas e establecer un período máximo de 10 días hábiles para a conformación das facturas en cada servicio, porque moitas veces pois a falta de documentación complementaria naqueles contratos nos que, por exemplo, pois teñen cláusulas sociales, aínda que a factura veña de xeito adecuado, se non presentan a documentación, evidentemente, pois esa factura está computando cando non é un problema en si a propia tramitación de a Diputación. De todos modos, eu creo que esta comisión de seguimento é necesaria, porque a lei establece xa o que hai que facer. Se durante 2 períodos consecutivos pois o período medio de pago fora superior a 60 días, pois Intervención tería que levar un informe á Xunta de Goberno e trasladaríaselle tamén á Xunta de Galicia e a esta situación nunca se chegou. Ademais, creo tamén que esta comisión, pois lonxe de axilizar os pagos, o que faría sería retrasalos. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do BNG. Nada, non vamos necesitar os 6 minutos. Esta proposta, esta moción, a verdad que non lle vemos moito sentido, moita razón de ser. E o análise facémolo desde o punto de vista de calquera dos diputados neste caso, estar nesa comisión, non? Entón, eu preguntaríame, que podes propor? Que podes dicir? Que podes facer? Non acabo de entender, porque o tema dos requisitos que se piden a unha entidade, a unha empresa, a unha asociación, o que sexa, para pagar unha factura, é unha cuestión técnica. Eu non me vexo dicindolle aí á señora interventora que é o que lle ten que pedir, digo eu, dentro dunha comisión, que é o que lle ten que pedir a unha empresa ou a quen sexa para poder pagar esa factura. Sinceramente, non o vexo. Non o vexo, é unha cuestión técnica exclusivamente, e máis, se ese tipo de cuestións teñen que pasar por unha comisión dese tipo, eu creo que estorbaríamos máis que resolveríamos, con todo o respeto. Ao final, esta moción aplicaría o mesmo cualificativo que a outra que houve, creo que foi o pleno pasado, é unha moción que ni fu ni fa. Non, é dicir, non aporta nada, creo que non levaría ningún sentido, en principio, o BNG vámonos a abster porque non vemos que isto seña a solución. O único que podría facer, e iso non fai falta crear unha comisión, é se se considerara que non hai medios suficientes en intervención ou en tesorería ou quen teña que facer este tipo de traballo, pois dotalo de medios. E non creo que seña a comisión que non ten que facer. En todo caso, terá que ser o goberno que no decida, que no execute, e nós, dende a oposición, se non se consigue rebaixar esas cifras, pois iremoslo votando en cara, non? Pouco máis, os traballadores desta casa, o seu incremento salarial tardaron 6 meses, ou van tardar 7 meses en recibirlo, mas non pasa nada, ninguén se preocupou porque os funcionarios tarden 7 meses en recibir o diñeiro que se lles debe, non? Pois para as empresas un pouco do mesmo, non? Que se mellore no posible, pero bueno, que traballen os técnicos, que é o que teñen que facer.
3 minutos o vocero do PP. Ben, reitero que a proposta pois, é totalmente construtiva para intentar colaborar, intentar detectar onde poden estar os problemas como non, simplemente para tratar de axudar. Non? Felicitar tamén aos traballadores desta casa, os funcionarios, por ter reducido ese período, según este dato que acabamos de coñecer, que non é público aínda, pero, bueno, efectivamente, pois se se vai baixar dos 30 días, pois é unha boa nova para esta institución e boa nova, sobre todo, para os proveedores e as empresas que traballan para esta casa. Pero, bueno, quero recordar que no mes de abril do ano 2016 tamén se cumpleu. O mes de abril de 2016 o período medio de pago foi de 29,39 días. No mes de maio foi de 35,19, no mes de xuño foi con 35,37 e chegamos a final de ano, en outubro, con 47,61, novembro 45,40 e decembro 45,50. O sea, que se cumpla un mes non se quere decir que se vai a cumplir todo o ano, porque o ano pasado así se fixo, cumpleuse un mes e despois foi aumentando pouco a pouco ese período medio de pago. Esta comisión é o que se propón é precisamente para non incurrir nos mesmos erros e que a partir de agora que esta institución teña unha estabilidade e teña unhas cifras como teñen outras diputacións e que non volvamos a ser noticia polo incumplimento e por ser a institución menos pagadeira de España. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Como vostedes poden comprobar, evidentemente, cos datos que temos, ven que desde que mantivemos esa reunión, pois mes a mes e de forma consecutiva se foi baixando o período medio de pago. Eu creo, ao igual que o portavoz do BNG, que tamén a mellor forma para mellorar o período medio de pago pois é dotar de medios. Entonces, eu aquí o que pido é que ustedes ao mellor pois lle tenen que pedir ao goberno de Rajoy que aumente o porcentaxe da tasa de reposición de efectivos, xa que este pois é un asunto estrutural e, polo tanto, non cabería ningún programa temporal para poder achegar máis personal para este servicio. Evidentemente, creo que non estamos aquí para facer oposición a ningún alcalde, ou polo menos non o vou a facer, pero todos sabemos, ademais, nos seus concellos, os que temos responsabilidades de goberno, se o cumplimos ou non o cumplimos. Eu insisto en que non sei quen da súa bancada pois ao mellor podería decir que o cumple. Non obstante, pois nós, como ven, traballamos para melloralo e os datos, ao igual que dice pois a voceira do Partido Popular, o que é medible non é interpretable, e ven como se foi baixando mes a mes ata chegar en xuño a cumprir o período medio legal que establece a lei. 3 minutos, BNG. Non, nada, só por se acaso non quedou claro. Cando me refería ao dos traballadores desta casa, non ao desta casa. A todos os que cobramos de fondos públicos, a subida salarial deste ano non vamos cobrar hasta agora. E ao que me refería, que non é nada especial que pasa aquí, senón que son así as cousas, non hai forma de evitalo. O que acabamos de aprobar no primeiro punto ao principio do pleno. Un minuto para rematar. Sí, ben, quero aproveitar este momento, xa que sale o tema, para decir que non me parece este o foro máis adecuado para facer críticas, aproveitar a facer críticas a compañeiros, alcaldes de concellos, non? Senón que creo que esta institución está precisamente para axudar a eses alcaldes e para axudar aos concellos nos que gobernan. Bueno, tampouco creo que a tasa de reposición de efectivos sexa un argumento cando se está presumindo precisamente de cumplir no último mes. Se cumpre un mes, tamén se pode cumplir no resto. O caso é que hai que ter unha continuidade. Volvo a reiterar que a intención é precisamente que os proveedores e as pequenas empresas, moitas das cales dependen dos ingresos que lles cheguen rápido para poder chegar a fin de mes, pois dependen desa asilidade nos cobros das súas facturas. Polo cal, como digo, esta proposta tiña simplemente ese afán constructivo para intentar entre todos colaborar a que o período medio de pago sexa o mínimo posible. Nada máis, moitas gracias. Ben, pois pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra.
Hai empate técnico. Segunda votación, votos a favor. Perdón. Como me siguen, votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada, queda rechazada a moción. 13º punto. 13º, se dá conta de resolucións da Presidencia editadas durante o mes de xuño correspondente ao número 1696 ou 2130. 14º, en comunicacións da Presidencia, dase conta de sentencia editada polo Xulgado Contencioso Administrativo número 1 que declara inadmisible o recurso interposto contra acordo deste Pleno de proposta de regularización das especiais condicións de prestación de persoal, de servizos do persoal do parque móvil. 15º. Non hai. Non hai nada. Creo que hai un asunto de urxencia, non? Proceda. Sí, creo que sí. Sí. Bien, pues simplemente un minuto. Es igual, que me das a mí, se me oye Non igual. está na orden do día a renuncia do deputado. Terá que decidirse se se acepta. ¿Qué pasó? No me volverán otra vez a joder. Hostia, lo mío... Vale, non sabía nada. Sabía de oídas, pero non sabía cal era a proposta. Bueno, pues nada, votamos a urgencia. Votos a favor da urgencia. Proceda. Bien, pues... Muchas gracias. Señor presidente, señores diputados, señoras diputadas, pues después estaba diciendo que después de un ciclo grande de varios años aquí en la Diputación, pues bueno, hoy presento mi dimisión, acaban de escucharlo. Los motivos, no hay ningún tipo de motivo, simplemente es dejarle el sitio y el escaño a mi compañero y amigo, el alcalde de Las Nogais, Jesús Núñez, que representará también la montaña, junto con los diputados que están de la montaña aquí, de otros grupos, y simplemente decirles que no me voy por ningún motivo ni de salud, que gracias a Dios es una suerte, tampoco por ningún motivo judicial, que en estos tiempos, pues bueno, está medio de moda, y por lo tanto, pues uno se va ya con un trabajo cumplido y con un tiempo aquí de muchos años, y seguiré siendo el alcalde de Baralla, porque estoy elegido hasta dentro de 2 años. Evidentemente, después ya, según decida, pues no sé si seguiré o dejaré de seguir, pero el alcalde de Baralla va a seguir estos 2 próximos años y, por lo tanto, pues seguirá teniendo una relación con ustedes. Señor presidente, tendré que venir a verle de vez en cuando y tendremos que seguir colaborando, y espero que me quedo allí a su disposición. Y una reflexión en voz alta, y después de tantos años, pues quería darles no un consejo, sino, pues bueno, quizás hacer un ruego de que sigan ustedes por esta línea, porque después de una legislatura, esta última, tan complicada en algunas ocasiones, difícil, pues al final hay que felicitar a los 3 grupos, Partido Popular, PSOE y BNG, porque hemos llegado entre todos a un buen consenso, hemos aprobado el Plan Único. Hoy también pues, es un día feliz para rematar, porque han aprobado también un plan de estradas. Esperemos que lo que dijo el señor delegado, de esas carreteras que solo pasa esto con todo el cariño, que solo pasa la lechera y no sé qué más, pues bueno, que vamos a... Pero este no es el momento y, por lo tanto, quiero decirles que me felicito junto con todos ustedes por haber sacado estos 2 planes adelante, que sigan ustedes en esta línea de seguir en estos consensos, porque tanto los alcaldes, que yo seguiré siendo alcalde de la provincia, como todos los ciudadanos de la provincia se lo seguirán agradeciendo. Muchas gracias a todos y hasta siempre. Seguiré en Baralla esperándolos. Muy bien.
Entendo que isto aceptámoslo por unanimidade, non? Non fai falta votación, se acepta por unanimidade. Eu, no nome da Diputación, pois darlle as gracias polo traballo feito aquí durante todos estes anos, os tempos que tuven eu e os que tuveron anteriormente, e nada, que disfrute da súa vida personal e laboral. Vai seguir sendo alcalde, entón supoño que nos seguiremos vendo, así que nada, enhoraboa e saúde, que é o que hai que pedir. Bueno, pois, sin máis nada, levantamos a sesión. Perdón, tiña unha cuestión moi rápida, un rogo casi telegráfico, non? Visto, incluso como foi a primeira parte deste pleno, que ás veces somos, como dicían na miña intervención, a leche de pesados, e perdonadame a expresión, non sería posible que entre todos nos puxéramos de acordo para facer unha regulación dos tempos de intervención, que nos cinguíramos todos ao tempo que se nos dé, que se controle o tempo, saibamos o que temos cando empezamos, e punto, non? Porque senón é que ás veces somos pesadísimos, pesadísimos. Eu estou de acordo. Non sería complicado de facer. Eu estou de acordo, pero no pleno de hoy pasaronse todos os grupos. Non. Entón, bueno, se queréis, poñemos un reloj aquí que se vexa e adaptarlo un pouco a eso, non hai problema ningún. Cando menos que se fale nunha xunta de portavoces que teñemos ou algo así. Non hai problema. Pues levantamos a sesión.